Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, a sexta onda da COVID-19. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Bochornosa revisión. Creei a conta só para poder dicir isto. O peor filme de terror que vi nos meus 32 anos de vida. Así non. O exemplo perfecto dun filme horrible. Scary movies en comedia. 5 minutos son suficientes. Aquí non hai sangue nin para chear un vaso de chupiño. Sangrienta. Boas festas maldeollers. Isto é a temporada 3, episodio 7. Sí. Sí. E estamos como sempre eu Pineda con Churi con Miguel. Moi boas. Hola, boas. Bueno, pois chegou o momento que todos temíamos, segundo aniversario de Maldeollo, e temos o segundo refrit de Black Christmas. Durísimo. Que tal a experiencia? Vos é a primeira vez que vos enfrentades a ela. Eu infelizmente enfrenteime 2 veces xa. E non mellorou a túa experiencia? Mellorou algo, sí, ¿no? Un poquinho, pero non tanto. Sí, para mí foi sorprendente, bueno, a malísima calidade, o pouco traballada que está, personaxes vacíos, sobre todo contido, isto que falaremos bastante, contido feminista, pero dun modo tan pouco elegante e integrado no filme que é como eso, bochornoso. Como de moitas veces de vergoña allea. Bueno, despois de 2 anos aí agardando o peor do peor, bueno, pois sí, o filme é malísimo. Mais penso que o que facíamos ao comezo era tamén un pouco así a modo de coña, non? Porque tamén penso que hai moito ofendido, non? Nestas críticas. E a nota que ten en Film Affinity en parte por peña así moi ofendiditos destes, non? Que non sei, les encanta ao mellor ver así filmes con tripas e decapitacións, pero logo escoitan a expresión copa menstruales se poñen así, pois moi nerviosos, non? E tal. Pero bueno, o filme, vamos, de refrit ten pouquísimo, seguiremos comentando que apenas hai similitudes con co original, non está Mrs. Mac. Sí, no, que acontece? Sí. Que brincadeira esta, ¿no?
Pois, bueno, no meu caso, un pouco que dicías vos, bueno, que viña dicindo durante estes 2 anos, ¿no? Do filme, volvín a ver esta semana, en plan, bueno, igual, non sei, foi o shock de pretender ver Black Christmas e encontrarme outro filme, mas en realidade o filme non é bo, o filme é bastante frouxo. E, bueno, hai que decir que bueno, que esta segunda experiencia non me pareceu tampouco tan traumática como a primeira, pero bueno, xa estaba preparado, xa sabía un pouco que ia a ver. Bueno, eso xa iremos polo detalle no bloco principal, dicindo que o que falla aquí, o que falta. Sí, porque de ritmo non, é dicir, non está mal, a mí non se me fixo tampouco destes filmes que non dan rematado, sabes? Non se me fixo aí... Non, a verdade, eso non. Insoportable en canto da duración ou sea, de ritmo anda bastante ben. Sí, sí. Bon, non temos, claro, o pasado episodio que falamos de virus non bueno, subiuse aínda aí 2 días antes desta grabación, así que non contamos con comentarios, non temos sección do dilo hoxe, nin... Bueno, se chega en algún momento soará a melodía en xogo e leremos, pero en principio non hai máis comentarios, así que non sei se queres comentar alguna outra cosa, senón pomos musiquita e entramos arremangamos a darlle caña. Bueno, pues vamos nesa entón. Otra vez llega la Navidad. Otra vez la Navidad. La gente emana felicidad. Emana felicidad. Todos sonríen sin parar. Todos sonríen sin parar. ¿A quién pretenden engañar? Todos siempre igual. En Navidad en Jerusalén y en Navidad mata también. Jesucito ya van a ver que te pille un palestino, tanto favor y que después claro, pero el gran negocio va a comenzar. El negocio va a comenzar.
Bon, estamos de volta neste episodio 7º da terceira temporada de Mal de Ollo, podcast 17 euro branco, que nada, que se trata de Black Christmas 2019, en plan, bueno, pues especial de Natal. Sinopse desto. Sinopse desto, non sei se ler directamente do Phil Affinity, porque, bueno, basicamente a Hermandade de mulleres, Hermandade de homes, as mulleres son todas, bueno, aparentemente, son todas amigas e se queren moito, e os homes son todos os machirulos insoportáveis. O cual, bueno, até pode ser así, vamos, no ambiente este das fraternidades de Estados Unidos debe ser un ambiente bastante tóxico, ¿no? Sí, houber un estudio aí atrás que dicía que unha de cada 5 mulleres nos campos universitarios dos Estados Unidos sufre de agresións sexuais, é dicir, o 20%, é dicir, é moitísimo. Sí, sí. Sí, ves que teñen aí un problema bastante gordo. Bueno, ainda que fora 1%, é dicir, é moitísimo tamén, o sea, sí. Non é... Sí, aquí neste caso danlle un certo trasfondo sobrenatural un pouco, porque todo ben derivado de que o fundador da universidade, que era un señor bastante chungo, o sea, era racista, clasista, bueno, era todo, ¿no? Y tiña escravos no norte. Eso estuvo simpático. Como dicindo, bueno, se estés no sur, todo o mundo tiña, ¿no? Pero no te sabe sobrado. Nada, bueno, pues eso, que as estudantes, neste caso, pues apañan asignaturas para trasladar e o consiguen, de feito, para trasladar o busto do fundador a, bueno, pues a quitalo dun espacio público e que vaya a unha alfa, beta, gamma, non sei cuantos, os decas, unha hermandade masculina que fundada por él, sí. E que, bueno, e ali, bueno, fan cousas que, bueno, xa te revelan rápido, porque así que entra tipa no... Sí, están facendo como un rito masónico, non sei, algo así, con petróleo ou algo negro, non se sabe moi ben que é. Que sae dos ollos da estatua ou algo así. Sí, sí. Un estiramento vertical. E nada, e bueno, a partir de aí, pues comeza toda unha serie de asaltos ás fraternidades femininas, ás sororidades, ¿no? Aparte seguimos digamos, a historia da protagonista interpretada por Imogen Poots, que se chama, creo que se chama igual que a protagonista do filme original. Non se chama igual, ¿no? Porque Link que se chama igual. Riley, que 3 anos antes fora abusada por un membro desta hermandade alfabeta, non sei cuantos, bueno, os machirulos, e entón, bueno, pues desde entón leva ese peso, pero fan como unha especie de acto de desagravio, un baile de Natal, non sei que, no cual expón o seu caso e humilla públicamente ao seu abusador, non? E é a partir de aí que comeza a ser asediada por este grupo de homes, ¿no? E isto sería un pouco a historia, máis ou menos, ¿no? Sí, tamén está aí o profesor, que é o tipo... É o actor que collen para facer de mau en calquer sitio, sabes? Sí. O Wesley da Princesa Prometida. Sí, efectivamente. Bueno, aí fai de bo, ¿no? Sí. Pero bueno, que ten unha cara así como moi... Sí, millonario, branco, sí. Estúpido, ¿no? Sí. Mira, este texto di que as mulleres son inferiores e está escrito por unha muller. Isto, bueno, claro, sí. Bueno, pues, sí. O sea, bueno, ten algo de sentido eso co que acontece aí no final, digamos, o sea, contaremos despois. Porque ímos ir con spoilers a tope, ¿no? Sí, home, por suposto. Non é tal, non fai dano. Bueno, hai que decir que esto supostamente era un remake de Black Christmas de 1974, filme do que falamos no primeiro episodio da primeira temporada
no primeiro episodio, no episodio piloto, sí. do inicio do podcast. Filme proto-slasher, dirixido por Bob Clark, e que, bueno, contaba entre o elenco con Olivia Hussey, con Margot Kidder, con John Saxon, con Andrea Martin. Bueno, un elenco non sei se era moi coñecido na altura, pero, bueno, moitos deles sí que fixeron unha carreira bastante importante. Bob Clark viña de dirixir 2 filmes de terror anteriores, Children Don't Play With Dead Things o algo así, que, bueno, a comedia de terror de zombies e tal, non demasiado brillante. E outra que se chama Death Dream o algo así, que esa sí que está bastante ben, que era como unha especie de crítica ao síndrome do Vietnam, os soldados que chegaban do frente chegaban con problemas graves de psicopatía, ¿no? E nada, no original pues tamén tíamos unha hermandade femenina e eran asediadas por vía telefónica por alguén supostamente chamado Billy que bueno, que todo o enredo estaba un pouco baseado na lenda urbana de a babysitter e a chamada desde dentro da casa, ¿no? Bueno, filme estupendo, non sei se como lembrades e tal, pero un filme bastante chulo. Sí, todos os aspectos. É dicir, que esta nova versión ten pouquísimo que ver e xa ten mal gusto só por chamarse por faltar de respeto a Bob Clark. Quería repasar isto por eso, porque eu creo que hai diferencias moi notables e as supostas novidades que chega esta terceira non son totalmente novidades, porque, por exemplo, no enredo original sí que tiñamos unha certa sensibilidade feminista. De feito, o a escolla dunha irmandade feminina no caso do filme de Bob Clark era justamente para ter personaxes femininos con recursos intelixentes, etcétera, ¿no? Que non fosen vistas como rapazas en bikini que están en perigo, ¿no? E pasa que ao mesmo tempo se trataba de un xeito moi natural, pues vale, isto está ambientado aquí, as protagonistas son mulleres, bueno, pues eso, non se veía tan forzado o asunto, ¿no? Claro, condese a través de accións máis que a través de discursos. Sí, incluso é moito sutil, ¿no? Porque, bueno, hai o máis evidente tal vez sexa o de o sea, digamos, o aspecto máis evidente sexa o de Jess, interpretada por Olivia Hussey, que, bueno, pues ten un namorado bastante problemático, bastante tóxico. Ela está grávida, ou el non quere que ela aborte, e ela, bueno, o meu corpo é a miña, ¿no? Tal. E bueno, quizás sexa o conflito máis evidente, ¿no? Pero depois no tratamento do resto dos personaxes ves que son, bueno, cada unha coa súa personalidade, pero que son, bueno, son persoas reais, ¿no? E tes a misma que é un elemento cómico bastante importante e ademais que se recoñece a si mesma como que ten un problema en algún momento, ¿no? Cruzase con a protagonista, ¿no? Que pilla bebendo dunha garrafa que ten oculta dentro dun libro. Sí, que tiña e di, bueno, mil esconderixos. Sí, non son mellor que vos, ¿vale? Dicindo, ao final tamén son, bueno, tamén me mola carallada, tamén tal. No caso do papel que facía Margot Kidder, por exemplo, que eu só lembro que era que tamén bebía bastante e que tamén tiña certos momentos simpáticos. Ela falaba abertamente da súa sexualidade e la olla de beber os nenos e era a máis decidida, o mellor do grupo. Sí. E ademais que eu non me quedara con eso, pero que é certo, sei que é un icono bisexual, porque nese filme ela sí que mostra interese por ambos sexos, ¿vale? Pero é algo tan sutil que a min, por exemplo, foi algo que se me pasou, bueno, pero non me decatei, vamos, vendo o filme. E, bueno, pues tiña este tipo de trasfondo, ¿no? Que quizás agora se un pouco banal, pero que estábamos falando do ano 1974, que igual sí, me molara moito a escena esta cando o tipo que ela teña o fillo, ¿no? Ela lle explica ali, ti lembras cando nos coñecimos que ti tiñas moitos sonos que querías cumprir e tal. Bueno, pois eu tamén teño sonos que cumprir. Así que veñase miso. E claro, ela aí muda completamente a actitude, non? Pasa de ser
tipo así super tenro e tal, pues a chamala de que si es unha puta, que si non sei que, non? Sí, e depois incluso os personaxes, bueno, quitando o mozo este que é un chungo, por exemplo, as figuras de autoridade, no caso da policía, encabezado polo actor este, por John Saxon, que facía do Lieutenant Fuller, a ver, en realidad son personaxes negativos porque non dan crédito, digamos, o sea, é o mesmo que explica no fondo a terceira, non? Só que nesta o explica dunha maneira máis suave, como en plan, bueno, non queren as rapazas, non, tal, pero non desprecian as rapazas, simplemente que non isto será calquer chorrada de estudantes e non sei que, non? E os policías son reais, sí, non son sabes, non son caricaturas, que dices, chega un aviso e teñen que investigalo, quizáis poden darte a entender que non creen que sexa algo grave nin perigoso, pero son policías, é dicir, fan o seu traballo como poden, mellor ou pior, non como nesta peli que bueno, eso nin era policía, creo. A seguridade do seguridade campus, do campus, Sí, pero me voy a hacer mi sándwich e paso de ti. Van a saber as paridas que pero sí, vamos, un absoluto inútil. Bueno, pues nada, digamos que, bueno, ese subtexto estaba aí. Depois o que é o body count de Black Christmas non é moi numeroso, de feito é menos numeroso que este segundo refri, vale? Morre moi pouca xente, en realidade, para os termos xerais do que sería o slasher, non? Posterior. Pero as mortes son como moi ilustrativas, non? Moito máis impactantes, sí. A primeira é terror puro e duro, a que collen no cuarto co plástico e tal. A segunda é dunha brutalidade a máis enfocada, digamos, a personaxe máis simpática do filme, non? E o sea, todos teñen como unha función narrativa, non? Depois a morte neste caso de Barb, creo que se chama, sí, a personaxe que interpreta Margot Kidder, non? Pois aí xoga máis con asesinato artístico, Sí. con bueno, probablemente Cabalo, un unicornio, sí, con unicornio, que igual tamén até como é a máis decidida e máis tal, é casi un símbolo fálico tamén de tal, non? E bueno, igual probablemente inspirado polo Yalo e tal, porque todo a composición de plano e tal. O primeiro crime mentre están apuñalando a tía facendo o anxo na neve, como Sí, en vez de botar as mans para defenderse, ¿no? Por favor, un pouco. Sí, Eso sí, estéticamente, pues, bueno. Sí, aí xa falaremos de que propósito do refri, pero non acabo de ver. Bueno, pues isto foi tal éxito que dice incluso que non, bueno, que o propio Bob Clark especulou sobre como podía ser unha secuencia con un axudante que tiña en certa altura. Ese axudante era John Carpenter, e John Carpenter quitou certas ideas para facer Halloween, que foi o que inaugurou, digamos, o slasher moderno, non? O da cámara subxectiva e tal. Está tirado aí, tal cual. Bueno, pues Bob Clark non quixo volver ao terror, porque só fixo o terror até ese momento, e se dedicou a facer, a verdad que podía ficar no terror, porque depois foi facer Porky's e movidas destas. Que isto, bueno, tío, toda a credibilidade feminista que te gañaste con o primeiro filme acabas de tirala polo vamos. Bueno, cando emborrachan os cativiños que van ali a cantar buenísimo. Dale moi Porky's ese momento. Sí, eso sí, ten eses puntos tamén, sí. O, bueno, a Miss Mac cando ven o pai da rapaza desaparecida, ¿no? E está ocultando os postes de contido sexual e tal, ¿no? Para que o outro non as vexa, pues sí, é un humor aí un pouco tocando aí, pero bastante inocente, bastante, sí, bastante, bueno, non sei, filme guai. Chegan os 2000 e entra esta onda de facer refrits, reboots, secuencias, etcétera, ¿no? E tócalle tamén a Black Christmas. Neste caso Bob Clark volve, pero volve como produtor, e ocúpase Glenn Morgan, vale? Bueno, deste filme falamos o ano pasado, xusto hai un ano,
e non causou demasiado entusiasmo. Pero un peliculón comparado con eso. Para mí sí, pero a xente di que non, a xente di que prefiro o terceiro ao segundo. Sí? Quen? Sí, a mí... Quen? Bueno, pues a crítica esta. A ver, o segundo intenta ser máis refrit. Pasa que te meten Sí. intentan justificarte a personaxe de Billy, non? Creando así o pasado cos seus pais e tal, que é mega sórdido todo. Sí, especialmente sordios. Pero bueno, tampouco era un filmón. De No. feito, lembro que estábamos aquí debatíndonos cal sería a escena favorita, porque... Sí, é verdade. Sí. No, pero nos refiro a eso, que esa deixase ver, poden non gustarte cousas, podes, bueno, estar en desacordo con o tratamento, contraposición á primeira, pero que esta Claro. xa Aquí digamos... rebasa límite. Bueno, moi fan da árbore cos ollos ali, a modo de decoración. A ver, Claro, eso mola. esta é o que ya é un enfoque completamente distinto, que dice aquí todos o comentario social que había na primeira, pues desaparece, non hai... Quer decir, non hai ningún tipo de trasfondo, simplemente son unhas rapazas nunha irmandade femenina que son asediadas por Billy. Neste caso de Billy sabemos máis, explora o pasado, pero bueno, tampouco non é que teña unha función especial dentro da historia. E... Era tramposa, moi increíble o de que Billy fose sempre a través das paredes e ninguén se recatase, e porque está construído así eso, bueno, un montón de cousas. É que a mí o que me mola máis da primeira é que non sabes Claro. quen, bueno, cuidado spoilers, que ti non chegas a saber quen é o asasino, non? Que como, bueno, pues lle dá un toque como máis social o rollo do machismo e eso, aínda que ela ao final este no hospital e está ali a policía, non lle di nos encargámonos e tal, ela nunca vai a estar segura, non? Penso que un pouco a lectura que tengo. Sí, en cambio aquí como Primeiro, personaje recibe unha chamada, non? Como que, bueno, sigo aquí e non me vou pirar. Sí, hai, bueno, cousas de algún modo parecidas, pero que entran nunha importancia moi distinta. Por exemplo, na primeira... Seguimos falando da segunda, non? Ah, non, estaba, bueno... Xa estabas para terceiro. Liquidamos brevemente a segunda, sí, vale, porque a segunda máis... bueno, non tivo ningún éxito, de feito foi bastante criticada, tanto pola crítica como polo público. Aquí, bueno, apostan máis polo gore, polo asesinato explícito e polo sangue, sobre todo ocular, vamos, hai uns cuantos ollos por aí danzando, e eso, o pasado que é tremendamente sórdido, creo que xogando un pouco como era o terror na altura, con torture porn e con esta revisión, non, un pouco dos clásicos, pero engadíndolle máis visceralidade, máis tal. Cesto, depois ten, a ver, un elenco que non é ruín, pero que é moi pouco indistinguível. O sea, había veces que bueno, pensabas, ¿no? Pero isto non a mataron xa antes. Non, é que é unha que se parece. Vale. Son todas rapazas lindas, brancas, loiras, isto non sei quen é quen, ¿vale? E non teñen tampouco un perfil moi definido, non é como a primeira, que esta é a tímida, esta é a valente, esta é non sei que, esta é... Aquí é como, bueno, pues non sei quen é a Final Girl, pero realmente todas son o mesmo perfil, vamos, non tal. Bueno, eso, isto foi un pouco a segunda, que non tivo moito percorrido. Hai que decir que Bob Clark, vendo o fiasco deste primeiro refit, comezou a traballar para facer unha secuencia directa do primeiro filme, do que fixo el, e que sei que contaba con Olivia Hussey e con John Saxon, digamos, seguindo co seu papel, ¿no? Neste caso Yes, a Olivia Hussey tomaría o papel de Miss Mac, o sea, Miss Mac, bueno, xa era bellota no primeiro, pues neste a sustituta será Yes. E John Saxon imagino que será un policía retirado, non sei cantos anos tiñe xa en 2006, pero en 2007. Sí, imagino que no filme o recuperarían para resolver ese caso, sí, que ese caso que non resolvín, aleccionar a un
policía máis novo, non? Ou algo así. Sí. Pois, bueno, eso podía sair moi ben ou podía sair moi mal, nunca o saberemos, pero bueno, era chulo que se fixese, pero non se fixo porque Bob Clark morrería xusto, non sei, en 2007 ou así, un tráxico accidente de carro xuntamente con seu fillo, né? Entón, bueno, pues ese proxecto quedou morto, vamos, morreu con él, digamos, ¿no? Entón, bueno, pues igual o collen agora como con as de Halloween ou Sí. Exorcista, que sí que pasan das secuencias. Continuacións directas e tal. Sí, pois, bueno, eso morreu e entón en 2000, bueno, finais desta década pasada, Jason Blum decide que vai producir un segundo refrit e para isto conta con Sofía Takal, unha directora que ven do mundo este mumblecore, cinema indie este de primeiros dos 2000 e tal, e que con Jason Blum xa traballara na serie que quería decir outro día, ¿no? Que vou decir calé, ¿vale? Porque a teño aquí apuntada. A serie serie chamase Into the Dark, ¿no? E Sofía Takal, bueno, era como unha serie de antoloxía, un capítulo, unha historia, e penso que cada historia estaba dedicada a unha festividade diferente. No caso de Sofía Takal fixo o fin de ano, e entón fixo New Year, New You, vale? Donde, bueno, trata temas sociais tamén, como bullying e como, bueno, pues, a superficialidade dos novos medios estes, a telefonía e toda esta historia, ¿no? O TikTok e o... E que tal? A ver, eu esquecina completamente, pero non me... Así como Black Christmas esta, lembro, porque me pareceu deleznable, esta esquecina un pouco porque, bueno, por tal, de feito hai xente que gosta bastante desta, falando, bueno, con unha amiga en común, non sei, veo, bueno, sigue esta serie e tal, e este episodio como que gostou especialmente a él. Pero bueno, esta serie tamén, quitando igual un ou dous episodios, o resto son, bueno, pues un pouco mediocres, ¿no? Un pouco, bueno, que non te lembras deles unha vez que pasa o tempo. Pois este sería un pouco o caso, ¿no? Sí que tiña tamén un elenco bastante potente e tal, estaba encabezado por Suki Waterhouse, que é é unha actriz agora bastante coñecida, con certo tal, e mesmo dentro do terror, e bueno, ben, sen máis. Pois este produtor dixo, bueno, Sofía, vente a traballar aquí a Black Christmas e tal. Vale. E reúne un elenco no que destacan eso, Imogen Poots, a quen tal vez lembren de filmes como Vivarium, no cual era bueno, un dos papéis principais, o papel principal. Tamén unha que todo o mundo gosta e que eu non gosto nada, que se chama Green Room, que é duns bueno, uns punks que acaban a piños con uns skins de nazis de tal. E non te molou nada ese filme? Non deixoume moi frío, ademais esperaba máis, non sei, viña con un hype moi alto e tal, porque a historia digo, esta historia debe estar ben, ¿no? E tal. A mí sí me molou, non me volveu tolo, pero sí que deixoume bastante frío, deixoume... Pero bueno, vale, o sea, todo o mundo adora, e xa está. E bueno, pues Imogen Poots aquí en cabeza ten un papel principal, fai de Riley, xa falamos, bueno, na sinopse, rapaza de unha irmandade que foi, bueno, hai 3 anos foi abusada por unha irmandade masculina, por un membro desta irmandade masculina, e que, bueno, ten ese pequeno trauma aí, pero que tampouco non se deteñen moito neso, É como en plan, tú sabes que ten pero era o seu mozo, é que creo no, foi un lío unha noite, o tipo debeu no drogar ou non sei que, e abusou dela. Sí, pero creo que non sei se menciona os polviños na bebida. Sí, porque até que non se menciona. Pero sí que hai un par de momentos que ela queda así paralizada co asunto cando se atopa con él ou está a piques de facer sí, eso sí, pero quero dicir que, por exemplo, xa a primeira imaxe que temos da protagonista é na cama, ¿no? E que se desperta porque o gato lle pasa por encima, ¿no?
joder, despertate porque tes un pesadelo, que de feito eso pasa un pouco máis adiante, pero xa unha vez que te revelan que foi que sufreu abuso, ¿no? Pois joder, se xa comezas con ela tendo un pesadelo, dices, bueno, esta muller ten un pasado, ¿vale? E en cambio ese pasado se revela falando. É así, falando coas compis, pois vai estar aí o teu violador, non sei que. En serio, non podía ser un pouco máis sutil, ¿no? O parecer por o que Lin se basea nun caso que houve dun tal Brock Turner, que era como unha promesa olímpica de natación, e atopou a unha rapaza inconsciente tamén e abusou dela. Pues en plena violación foi descoberto por un par de ciclistas que o retiveron e tal, non? E foi detido. E o rollo que o tipo saiu aos 3 meses antes de cumplir a condena, non pagou o pato, vamos. E o pai non diría que pois a pena que lle pedían para o seu fillo e tal era demasiado alta para 20 minutos de acción, ¿no? Sí. Que foran unhas declaracións tamén super polémicas e tal. E vamos, o tipo quedou indemne. Sí, de feito non debe ser o único caso, porque eu lembro de ver hai algún tempo un documentario sobre ese tema, ¿no? Os abusos no campus, nas fraternidades e tal, e non era ese o único, había máis, ¿no? Sí, que unha... Había tal, incluso había como, bueno, en parte quizás esteja un pouco motivado por eso, ¿no? Este filme e tal, había hermandades femeninas que eran femeninas para evitar, pues que digamos as estudantes, sobre todo as caloiras, ¿no? As novatas, pues entrasen un pouco nas redes deste tipo de xente, ¿no? Sabe que joder, o que dicía ao comezo, unha de cada 5 é que convertir a violación non sei, nunha práctica xa pues, casi normal, ¿no? Sí, super habitual, non? Ou tradicional xa das fraternidades estas, hostia, é que un problemón eso. Sí. Bon, aparte, ese tipo de casos normalmente contan con o intento de ocultación das autoridades universitarias e tal, que, bueno, de algún modo protexen tamén este tipo de prácticas. Xa falamos da sinopse un pouco, entón vamos a entrar directamente con os primeiros problemas. Que problema presenta este filme a respecto dos anteriores, ¿no? E hai un fundamental que se chama Black Christmas. E isto non é Black Christmas. Sí, ten moi pouco de refrit. Billy non existe ningún dos personaxes referenciados anteriormente, ningún dos, o sea, nin no original nin no primeiro refrit. Non hai unha ameaza única, ¿no? Que bueno, que na primeira era anónima, pero que na segunda era explícita, sino que hai un personaxe múltiple que basicamente o masculinidade tóxica ou un concepto, unha abstracción que se personifica en moitos antagonistas, ¿no? Sí, que van con túnicas con a máscara negra. O sea, que é unha historia diferente, non é Black Christmas. Bueno, e meten o rollo sobrenatural que non está presente ninguna. Que ainda por riba penso que arruina un pouco a mensaxe, non? De que, joder, o auténtico terror penso que é a cultura da violación, esa. Sí, digamos o que fai é facer, de todo este rito e desta sustancia negra, pues unha especie de símbolo, metáfora da masculinidade tóxica, ¿no? Que acaba afectando incluso as personaxes masculinas positivas, que son moi poucas, son prácticamente unha media, e que acaba afectando hasta o punto de convertilos en antagonistas tamén. Eso como idea non pode non estar mal, pues, pero estamos outra vez no mesmo, non é Black Christmas, é outra cousa. Sí que ten así como un par de homenaxes, non? Cando ela recibe a chamada, que... Pero creo que para xustificar... Sí, claro, non? Sí. Que están a falar bueno, parece que están facendo como na primeira, non? O outro lado da liña é simplemente que está mala conexión ou algo así. E logo cando atopan no fallado a outra coa bolsa, na cabeza e tal. Sí, bueno, e fan, aparece tamén un unicornio de vidro, ¿no? Que isto, que non vai ter máis papel en todo o filme, simplemente decir, isto é Black Christmas, e tú dices, isto non é Black Christmas. Tamén é Nadal, ¿no? Sí. Hai unha fraternidade femenina. Sí.
Pero non teño un fallado, tío. O sea, non teño un fallado. Teño un cuarto dos trastos e tal, pero que non ten ningún papel, únicamente, sabes? E que máis? O sea, que Billy non existe, a policía non existe este señor do campus, sabes? Bueno, que é un machista e un inepto e que non ten nada a ver, non ten nada a ver. Que na primeira code, lembrades cando teñen que localizar a chamada, Sí, eso toda mola que lían aí, que claro. é a hostia, non? Para o gran a gran reviravolta de están chamando dentro da casa. Sí. Aquí Qué guai. digamos, o que fan é sustituir porque é outro filme que é sustituir as chamadas inquietantes estas de Billy por whatsapps Sí, mensaxes que están ao nome deste fundador da Irmandade, non sei que, Hawthorne. Sí. Claro, son estas mensaxes cheganlle a todas. Non sei por que non o comentan antes. Sí, non o comentan entre elas nunca. Sí. Eu tamén recibí mensaxes. Bueno, pues Hostia, sí, van é verdad que 50 non minutos de filme, sabes? Claro. Sí, non o comentan entre elas. No, sí. no. Si aparte son mensaxes de vamos che matar, Sí, vamos vas aí. pedir clemencia de xeonllos, non sei que. Sí. Claro, en plan, bueno. Xa. Algo gracias. Boys ben boys, ¿no? E nada, o sea, que dicir, o problema eu creo que lle puxeron o nome para, digamos, estafar incautos como a min, que ve Black Christmas nun póster e di, bien, vamos ir ver, ¿no? Pero realmente este filme podía ter outro título e xa está, e ser un filme completamente independente, que é o que é no fondo. Bueno, tampouco funcionou na billeteira moitísimo, non? É dicir, colleu aos incautos e sí, recuperou. Os incautos e pouco máis. Meteron 10 millóns, creo, e recaudaron 10.400.000. Bueno, o sea, nada. Moito me parece. Bueno, pues é un fracaso en sí, porque sí, claro. Al final un filme tamén é un investimento, se non é só recuperar o investido, non? Tens que pagar a todo o mundo. Sí, aparte, non sei, para a productora de Blumhouse, que están acostumados a meter 4 duros e arrasar, non? Hai cifras millonarias e tal. Sí, pero tamén tiñan o problema que xa podían saber o resultado tendo tan pouco tempo en facer toda a peli. Sí, porque eso non se comentamos aquí, pero todo o proceso de preproducción, postproducción e tal, todo levou 5 meses. E decíades vos que 27 días de rodaxe, bueno, que son moi pouco. Pues aí está. Aí tes un pouco resultado. Sí, hai guións que tardan anos en perfeccionarse para empezar. Eso xa tens que ter tempo, pero vamos. Claro, outro segundo problema, o guión. O guión que bueno, que da propia Sofía Takal e de April Wolf, para min ten bastantes, bueno, bastante criticado por moitos aspectos, ¿no? Para comezar, o feito de que son todos os personaxes, os positivos, os negativos e os neutros son todos caricaturas. Sí. Non son personaxes reais, non son xente con... Non, porque xa primeiro os malos xa teñen todos unhas caras de cabrón. Sí, de malos. Esa mirada, Sí. E piscar o olla. Como cando comendo chicle. Para os lados. Sí. Que fan cosas de malos, ¿no? Porque non, o sea, non fan cousas de xente normal. Claro. O sea, normal mala, ¿vale? Sí. Sino en plan, vou entrar na cafetería para decir, te violaron hai 3 anos, ¿no? Eso pasa en algún momento, en algún sitio, en algunha sociedade do planeta, que decir... E logo lle cae un vaso de auga na cara que como... non sei. É como todo moi artificial. É como algo moi pouco... E o rapaz, a ver, claro, se está normalizado o rollo nos campus e tal, igual intentan vender esa mensaxe, non? De isto está tan naturalizado que podo chegar aquí para dicirche na cara que te violei fai 3 anos e me tira dun pé. Non sei se esa é a intención, non? Eu creo que deixa claro que é o bon e que é o mau nesta historia e se acabou, ¿no? Reduciron demasiadas cousas, non? Hai personaxes con grises prácticamente. É todo os
os homes desta fraternidade son con cara de cabrón, se son malísimos. Bueno, así con grises está un dos, digamos, aliados que teñen elas, non? Que é o mozo dunha das rapazas. Sí, pero que está con elas guai e tal, pero chega un momento en que bebe, solta aí un norolmen, non? Bebe dúas cervexas, vale, porque isto... Bueno, pero tamén está afectado... Está afectado polo... o pitido este, non? Sí, No, pero é antes de que lle dé o... No, antes de que sintonicen aí. Cando está bebendo a cervexa, o tipo doelle a cabeza, vale? Que eso non te explican, pero claro, é o fundador interaxindo coas mentes dos homes, non? E entón comeza toda unha sarta de clichés, sabes? Non todos os homes son violadores, non sei que, como me metes nese saco e tal. Sí. Pero eu penso que isto di antes de que... Non porque el volve para disculparse. Sí. Claro. E aí é cando lle dá a dor de cabeza. Vamos facer spoiler porque xa está. Sí. Que ademais, o sea, é toda unha serie de clichés un detrás de outro, ¿vale? Pim pam, pim pam, pim pam. Eu creo que aquí o proceso de escrita de guión foi que estupideces din os homes, ¿no? Como fan mansplaining e como fan tal, e vamos por todo nunha frase, ¿vale? Si, non, ela colle da man e tira del pa botalo, non? Se eu te collera así, se liaría de Dios, ¿no? Sí. Tamén las mujeres matan a hombres, bueno, que sei, sabes? Todo este tipo de chorradas, ¿no? Pero que disto, que existen, na realidade existen ese tipo de comentarios, existen tal, pero que están todos metidos nunha puñetera frase, ¿sabes? Nunha frase subordinada, ¿sabes? Aparte unha personaxe que até ese momento era, bueno, veo que distío triste que na realidade hai moito tonto do igualismo. Ni feminismo ni machismo, non sei que. Pois, bueno, facendo spoiler cando volve para disculparse, ¿no? Porque, bueno, ten un trasfondo bon, é un home está afectado polo sistema patriarcal, pero bueno, reflexiona e volve, ¿no? Claro, elas xa están sendo saltadas por lo que elas pensan que é un antagonista, pero que son varios, ¿no? E entón, pues, encontra a Riley, ¿no? Armada e tal, ¿no? E tipo, ¿qué? ¿Dónde está miña churri? No sé qué, ¿no? E era, cala, no sé qué, que nos están atacando e tal, pero a miña churri onde está, ¿no? Claro, non, se pone aí de superhome protector, home protector, non sei que. Isto é cousa de home. Non toque de lo meu. O home ten que defender a súa churri, ¿no? E va, punto, flechazo, morte. Sabes que isto, bueno, vale, perfecto. É un personaxe que non achegaba nada. Sempre, bueno, xa comentou todas as tonterías fora. E bueno, creo que ese problema está durante todo o filme, o sea, claro, é dicir, é un tipo que simpático, está ben con elas todo o tempo ata que non é palma. Logo temos o outro home que, claro, é como demasiado majo, simpático, interés romántico da protagonista, claro, sí. Sí, moi, claro, que un tipo que cae ben, pero esa idea podía estar ben, ¿no? Está pasado de bosta. Pues, sí. Penso que é unha herramienta para que sospeites, como algo máis para que este por aí este será bon ou será... No inicio sí, pero creo que chega un momento que directamente ves que o tipo non ten mal fondo e tal, pero eu creo que ese tipo só ten un papel fundamental no enredo, que incluso, ¿no? Os aliados, ¿no? Están influídos pola masculinidade tóxica, ¿no? Porque este tipo ao final acaba sendo incluído no rito desta fraternidade masculina, ¿no? E acaba sendo un chungo. Isto vale, bueno, entendo que se queres... Logo cando xa, pero eso é ridículo, tal, sí que di, no? Bueno, que o rollo sobrenatural para min depois cando remata de estropear xa o filme, cando matan o tema sobrenatural, digo tipo, que non son así, que foi esta merda sobrenatural e se que vas pero que isto que bueno, terrible. Pero que como idea non está mal, o sea, como idea de base, en plan, bueno, vale, pues incluso os homes máis sensíveis a este tema, pues teñen as súas contradiccións, as súas historias, ¿no? E eso se simboliza, bueno, pues eso coa maxia esta que lle aplican, ¿no? Pero que está todo tan mal feito que dá un pouco de medio vergoña, ¿eh? Sí, a ver, moi evidente todo, non? Pero sí, claro, é como isto de, non, é que eu... Igual quero representar eso, non? Pois eu son feminista, pero cando estou no traballo rodeado de outros homes e algún di unha barbaridade, pois eu non lle corrixo e ao final tragas até que
eres parte do asunto, por non implicarte tal. feito, Non sei se está feito con esa intención, sí, se está sí, feito con esa intención sí. é moi pouco elegante. Pero sí que de feito cando a Riley entra na loxe esta masónica de alfa, beta, gamma, non sei cuantos, ¿no? Que están facendo rito, non sei que basicamente danse a entender, eu non xo din, pero entendo que a van violar novamente ou algo así, ¿no? Entra como unha figura aí oscura e tal, é como que se lle ofrece, ¿no? A tal, e o que fan todos os homens que están no círculo é darse a volta, en plan mensaxe, sabes, como si toleramos esto, ¿no? Todos os hombres miramos cara a outro lado. Sí, en plan, a ver, isto se podía facer dunha maneira moito máis natural. A ver, iso incluso non é un mal detalle se funcionase todo o demais, pero que non. Sabes, digo, eu cando meteron aí o tema sobrenatural, foi como, hostia, isto sí que agora é absurdo, non? O seguinte. Sí. A todo isto... Eso é que, bueno, eu non son fan de que me sobreexpliquen nun filme as movidas, non? Dicía a semana pasada con Virus, cando está ese personaxe solo por ali falando para que o espectador se entere un pouco do que está facendo, non? Ou... Joder, o mesmo que comentábamos no final de Assassination Nation, sí. Que me parece, bueno, até os últimos 5 ou 10 minutos me parece a hostia ese filme. Tiña apuntado. E pecan de isto, é como, joder, é que estaba todo tan fetén que a explicación enturbia o resultado final. Pero non, anotei, non vos lembra máis que a Black Christmas a Assassination Nation, porque ten un elemento que é bastante parecido. O que pasa é que eu respeto máis a Assassination Nation primeiro porque non me venderon como Black Christmas. Está moito mellor feita e ten Sí. escenas brutais, non? O plano secuencia de dentro a fora da casa na que están. Pero que eso, para mí, de verdade, estaba vendo o filme, era como, bueno, isto vai caer seguro nun mal de ollo, e os últimos 10 minutos foron un baixón, precisamente por ese esforzo en que todo o mundo comprenda do que estamos a falar aquí, cando, joder, un filme pues, require dun esforzo por parte do espectador, e hai unhas ferramentas, un linguaxe cinematográfico que, non sei, é como algo entre medias, non? Quero dicir, me pasa, por exemplo, con Blade Runner, non? A versión esta que ten a voz en off para que ti sepas o que sinte Deckard, é como, joder, que non fai falta. O que sinte o actor que ten que interpretar eso, e bueno, e as sutilezas da propia historia, que decir, non é o mesmo decir estou triste como estou ben e ves que ten unha cara en algún momento o director a través da cámara en que enfoca que plano o plano que se escolle para tal. E aquí non, aquí deciden que directamente falan das cousas e xa está. Pero eso é o que pasa, non sei se tens esa sensación, pero teño a sensación de que pasa con todo o terror moderno, que así, o sea, bueno, comentabas ti na de Candyman. Na de Candyman, por exemplo. Na de Candyman, en plan, que te explica a xentrificación falando. Pero, tío, que o tipo vai ao barrio, que xa estou vendo como está o barrio, sabes? Xa sei o que é a xentrificación. Aparte, que eu, como cidadán, xa sei o que é a xentrificación antes, ¿no? Pero vamos, que non o sei, ¿no? Vale, pues, que no propio filme xa te están mostrando como era o barrio no pasado e como é o barrio agora. Aí pasou algo, ¿no? Pues eso que pasou é a xentrificación, non necesitas ninguén que te explique. Monte Alto é un bo exemplo. Sí. Non sei, vos tedes a sensación de que vos reunides con colegas e estades aí de botellón e non sei que. Sí, porque claro, primeiro veñen os artistas a Monte Alto e non sei que, e entón suben os precios da renda. Entón sí, agarrando os turnos de sí. Para falar, non? En vez de falar todos a vez. Claro. Como en plan, esto non é real, isto é, bueno, a xitación e propaganda, que incluso a xitación e propaganda pode estar ben feita, pero non creo que non é este o caso tampouco. Eso. E nos remitimos, por eso fixemos o repaso tamén a primeira de Black Christmas. Non están falando de feminismo, non se menciona esa palabra en ningún momento. Non están falando tampouco de o poder masculino, o patriarcal, non sei que, o tal. Pero ese poder patriarcal está aí. Pero está aí. Claro, sí. Está aí. Logo tamén esta personaxe negra que é a que recolle as firmas, que tamén como todas as frases que di super eslogans, sí. Moi demasiado explícito, perde o gusto, digamos. E moi banal, moi superficial. Claro. Sabes, aquí dicir, os problemas que hai de fondo son reais, pero o
os personaxes son tan superficiais que convirten o asunto como en algo moi trivial, incluso cando vale, os queda claro que tal, o feminismo, non sei que, ben, pero despois van facer unha especie de baile sexy sí. Bueno, pues a mí eso me moló. A mí no, e te vou dicir por qué. Porque, vale, van facer este baile sexy. É suposto que Riley non participe. O que pasa que, bueno, a que ia participar prácticamente, bueno, Riley salva de unha violación segura, ¿no? Sí. E porque está bébeda, está drogada e tal, bueno, un pouco o que lle pasou a ela anos antes, ¿no? E a outra non está en condicións para continuar con o show, e entón pues convencen as amigas. Por certo, hai que decir que as amigas son unhas cabronas, porque se a tipa non quere, e ten os seus motivos para non querer, vale? Pero bueno, a forzan a sair ali, e entón ela improvisa como unha especie de tal, no cual humilla, digamos, ao seu violador pues, públicamente, ¿no? Vale, ben. A todo isto, todas saben o sea, sí, esa letra que está improvisada, todas a cantan. Eso tamén é máxico. Está improvisada a letra, non? Sí. Improvisan a vez. Sí, improvisan a vez. Pero non era unha improvisación. Sí, era unha improvisación. Non estou seguro, Sí, que de feito que todas se quedan en plan anda, e esta que lle entrou agora, non? Pero depois todas siguen sabes, isto. Pero isto non está improvisado, que facedes vos facendo coreografía como, sabes? Que de feito estaba flipando porque dixen, hostia, estas agora van facer ali un baile sexy, non? Con ese atuendo e tal, e digo, hostia, pues igual non é que lle dean esa reviravolta de que non, que van ali a trolear e a acusar da cultura da violación e tal, que era como, joder, o que se facía nas prazas, non? De violadores, e tal. Sí, pero que a cuestión é que eso é algo que sae da propia Riley no momento que ela está paralizada porque ve ao seu acosador diante, ¿no? E isto, bueno, pues é unha improvisación, as outras que fan que se improvisando ao mesmo tempo. E isto que é algo como moi mal pensado. Sí, eu tamén interpretei así, que estaban improvisando ao mesmo tempo e tamén por eso. Hostia, pues non me quedé con que foron improvisación. De feito, pensaba que animaban a ela a coller valor para plantarlle cara e como gañarlle a partida, non? O asunto. E depois o superficial do asunto que vale, humillan ao tipo públicamente, ¿no? Humillan, quer dizer. E ves os homes están en plan, esas están as feminazis estas, ¿no? E tiranlle movidas. E, o sea, que humillar, quer dizer, humillar entre o público objetivo que xa está en contra, ¿no? Da cultura de violación e tal. E saben, en plan, xa gañaste, non sei que, ¿no? Gañaste, esta tipa foi violada hai 3 anos, ¿no? E este tipo está libre, o sea, gañou nada. Si hai que darlle carpetazo ao asunto, como, bueno, igual debería haber un suizo, ¿no? Que tipo debería ser procesado, o tipo debería ser... non sei, como todo moi superficial. E un detalle, ¿no? Que eso está copiado do original, que é o do xantar dos orfos, non sei que, ¿no? No original é un xantar de orfos, ¿no? O sea, elas van e fan como voluntariado para os nenos pobres dali, pues levarlles un pai natal, uns presentes, emborrachalos, en o caso de Margot Kidder, e tal, ¿no? Bueno, pues ben, ves que son tipas que teñen a súa consciencia social, a súa tal. Aquí, o xantar dos orfos é un botellón deles, non hai orfos. É que, en plan, aquí a cuestión de clase está completamente eliminada, é dicir, non hai diferencias sociais, quitando, quizás, hai unha urna para meter cartos e pouco máis, non? Sí. E aquí, bueno, a única que quizás mostre algún tipo de, bueno, como que pertence a clase traballadora ou así, sería Riley, porque traballa na cafetería, pero que é algo como ultra secundario, es que está ali como porque quere, vamos, se non quere non está. Non sei, é como algo, é como moi demencial todo o filme, non sei. Bueno, xa me caguei no filme todo o que quixe. Falemos das mortes. Outra. Pasamos de mortes que teñen unha intencionalidade dentro do relato, que teñen un sentido no original e tal, a o gore extremo da segunda, de mortes en plano con moito sangue, con moita víscera e moito tal, a mortes fora de campo. Todas as mortes son fora de campo. Sí. É que, en plan, estás facendo un filme de terror, non podes facer eso, sabes? Podes facer unha vez, 2 veces, sabes? Pero xa está, terás que pôr unha morte aí, non?
Pasa que para maiores de 13 anos o filme. Sí, eu non vin eso, porque senón non vou xa a sala de cine. A ver, o feito de que os maus non teñan sangue e teñan o petróleo tal, é por eso tamén. Se querían ter unha certificado sí, que era de... que mandabas tío WhatsApp onte, non? Que era como, no, esto representa masculinidade tóxica e que non querían meter sangue para... Sí. Que pasara o corte e podera ir peña de 13 anos. En serio, un filme de terror que non ten mortes en plano, que non ten sangue, né? Que non é un filme de terror. Non sei, a mí non me parece. Non, hai mortes ridículas, empezando pola primeira, esa rapaza facendo anxo na neve. Logo hai a protagonista clavalle unhas chaves no pescozo a un dos malos. Do tema da sí. defensa de... O tema é que tiña que ser un pescozo de ferro, porque logo outra das amigas costalle moitísimo arrincar as chaves do colo que vamos a ver. Sí, está aí un cuarto de hora aí. Sí. Tamén é a diferencia da original. Cando na original vemos este cadáver no desván ao final, que queda aí olvidado, é algo tristísimo, moi trágico. Que función ten? En plan, ese crime non se resolve, o seu pai está desesperado, claro, buscando a súa filla, e a súa filla está na mesma casa, sabes? Sí, bueno, que a policía non subiu mirar aí tamén e logo, é curioso. Cando vemos nesta, bueno, quizáis é un pouco a morte un pouco mellor, que ten un plano así moi raro e aparece un dos malos collendo, bueno, a rapaza esta da copa menstrual Sí, pero eso aparece directamente nunha terraza, sí. Claro, refírome a ese momento. Cando sai o plano deste cadáver, da igual, non sí, tampouco non é moi impactante. É dicir, o esqueces, porque non... Bueno, incluso que aparece no cuarto este dos trastos e non sei que podes dicir, bueno, podes identificar vagamente como fallado a primeira ou a segunda, ¿no? Sí, cando está a coller as luces. Sí, e que ten as luces tal que se achega, bueno, pues esta caricatura de feminismo radical que así que ten o cristal na cara metido a... Ten o cristal na cara, non se ve. Non se ve nada, sí. Eso cristal na cara, así como de perfil. Sí. Que para min, bueno, non sei se que igual vin unha versión censurada, porque claro, tan explícito que lle vai dar a volta e non ves o que... Sí, ves eso, que leva o cristal na cara, pero que non xa cortan rápido. Sí, en plan, pero o impacto aquí onde está? Se non ves o que fixeron con ela, pues, é como que, bueno, pode estar dormindo, quero dicir que non... En serio, é un plan como... Para que faz isto? Mellor non facer nada, non? Bueno, outra cosa así que é moi chunga é... Bueno, que todo o filme están a desaparecer obxetos, non? Das rapazas tal, pues eso, da copa menstrual que dicían aí ao comezo, a peineta tal, e claro, cando ao final están ali expostas, non? Como a trofeos para saber a quen hai que matar e tal, que te un flashback. Sí, sabes o da copa menstrual que... Te volven poñer eso así con un pouco de eco e tal, e como, hostia, pero é necesario que eu me lembro... Que decir, non era tampouco tan rebuscado. Que ademais o impacto sería que ela vise a copa menstrual e diga, merda, esta amiga que lle prestei a copa menstrual desapareceu tamén, pero que xa fala que ela desapareceu incluso cando ela non sabía que desaparecera. Claro, non é que desapareceron tal e cual, ¿no? Pero tú non sabes que a outra está desaparecida. Comezou unha ráfaga de flashbacks que non sei, moi cutreiro. Claro, logo cando están asediadas na súa, bueno, irmandade, vemos como eso consigue liscar e tal, e van no carro, as túas opcións son en plan, unha di, pois imos a policía, e a outra non, porque o que temos que facer é bueno, que aquí xogan un pouco coa mudanza de papéis, ¿no? Que a atrevida e tal era esta feminista como se chama, joa?
digamos a racializada, que era máis radical, máis extrema, que sempre estaba ela a ter que enfrentar estos medos e non sei cuantos, ¿no? E a protagonista, Riley, que sempre foi en plan, bueno, sempre estaba con esa historia de, bueno, no, tanto, ¿no? E tal, pues aquí como que te dan a entender que hai un arco, ¿no? Que non hai, que en plan, que ela toma o papel de muller empoderada e en cambio a outra, pues di, no, vamos a policía, mellor tal, ¿no? Pero que... Sí, pero claro, que a outra opción de repente nese intre explica todo o que pasa sen ela poder sabelo, sen ela ter nin idea de lo que está acontecendo, sí. Claro. Non temos que ir a destruir a esta escultura Hawthorne. E ti, pois iso, entretés un pouco os rapaces, eu entro aí e xa da igual que se sean todos e que estén todos armados que pode máis sal, ¿no? Claro. Sí. Logo temos esa colega traidora. Sí, a Rocío Monasterio do asunto. Sí. Bueno, que aí xa como comenta ao comezo, non? O profesor, non? Pois isto escribiu unha muller e tal. Pois hai algunha pista de que vai haber alguna traidora. De que hai mulleres que colaboran co patriarcado. E como termina a muller traidora? Pois igualmente, non? Matada por patriarcado. Por él, claro. Sí, no, que dicir que as metáforas están ben pensadas como metáforas, pero non funcionan, é dicir, non funcionan como filme, vamos, é todo moi evidente, ¿no? Pero bueno, a mí o detalle de que houvese unha tipa que colaborase co machismo, digamos, eso que me pareceu ben, porque cando estaba no cinema, en plan, claro, todas as mulleres son fantásticas e todos os hombres son chungos, ¿no? Bueno, no caso de todos os hombres son chungos, máis ou menos, é así. Pero claro, era todo todas se levan moi ben, todas se queren moito, tío, que nun sitio, a ver, nun sitio no que hai 20 persoas xuntas, te roce seguro, por ben. O sea, non é imposible que non sei, é como moi... Sí que hai un momento que eso, cando invirten os roles entre las dúas, que hai así un pique. Pasa que eso, que distinto non hai un arco que é todo moi de sopetón, non? Si logo gustoume un pouco o tema ese de que vai o policía este inepto entra pola porta e de repente... Tú pensas que van a hermandar... Eso me colleu por... Eso estivo chulo. Creo que foi do que... De feito, eu dixen, e que fai esa aí, non? Se non estaba e tal, como, hostia, non, que están atacando todas. Sí. Todas as mulleres están en perigo por la violencia machista. Eso estivo ben. Sí, ese detalle estivo simpático, sí. E logo, que do final non se pasaron un pouco. O final é Assassination Nation, por eso pensei en tal, entran as mulleres e se cargan os tíos. Claro, porque se supón que unha maldición que non todos son así, e aí palman 20 e pico personas, polo menos, queimadas, así de... Que aparte os pechan sabendo que van a arder. Que morran, pero que xa non hai rollo sobrenatural, da igual. Un pouco basta. Sí, bueno... Que de feito o tipo de, non, é que eu está poseído, non son así de chungo, non? E diste... Pero os de dentro que se fodan, sabes? Pecha aí que ardan. Sí. Bueno, que consecuencias legais terá eso? Non sei. Se acaban de cometer un xenocidio no campus. Sí. Claro, engañamos. Que pasou? Nada, que me atacaron e tivemos que tomar medidas. Logo se explicaría, nada... Fui autodefensa, ¿ves? Sí. Prendeu un porro con unha cortina e tomar por saco, ¿no? Sí, bueno, y estes paus que están cruzando, que están pechando, barrando a porta. Remos ou algo así que levantan. Eso arde, eso. Sí, no, esa prova queda eliminada. Quero dicir, creo que tiraron... Bueno, como todo filme, ¿no? Unha fuxida cara adiante e se acabou. O sea, a mensaxe esta. Aparte remata eso, mirando como vai arder o asunto. Non hai un epílogo, non hai unha... Hai unha escena nos créditos que vos non visteis porque zapateache dese ordenador que se cortan os créditos e aparece o gato lambendo o chapapote non? E tal. Non sei moi ben... Black Christmas 2. Claro, gato machirulo. Sí. A masculinidade tóxica do gato. Pois... Que tampouco sei que sentido...
Bueno, que o gato era o gato sí que aparecía no primeiro filme, había un gato. Entón eu creo que dixeron, vamos meter un gato, por que non? O sea, pero é como pensabades que rematou o rollo, pois o gato vaise contaminar con isto e que van facer? logo te pega un Tal vez te convierte en un zarpazo, machista, ¿no? É dicir, un virus que muta a animais. Ou posúe o espírito de Hawthorne ao gato. O gato. Sí, non creo que teña continuación esta. Non ten pinta. No. E logo esa manía de dicir frases super guais, non? Antes de cometer as accións, non? Pues, metichedes coas irmás equivocadas. A tipa, digo, tamén me lembro que frase antes de reventar o busto, non? Non nos ides doblegar, non sei que, tal. Sí, de todos modos... A outra cando queima o profesor, profesor, non sei que, lle di a frase, aínda colla a movida. Sac mai e o deixa en suspenso. De todos modos, está fatal feito, pero bueno, cando a protagonista colle o busto de Hawthorne, ¿no? E ele acaba de deixar ao violador, que tamén é unha luita moito simbólica, ¿no? Que o tipo reproduce, digamos, a mesma postura que mantivo coa violación dela, pero ela se sobrepón, colle e se pon encima, ¿no? Como dicindo, as mulleres que luitan acaban por encima, eso, ¿no? E que dices, bueno, vale, de acordo, ¿no? Entón sai, agarra o pé, non sei se dá unha patada, non sei que, colle o busto, que eu pensaba, bueno, pues agora lle vai estampar o busto contra a cabeza, ¿no? A ver, el dalle unha hostia. Non existe. O sea, cando mudan de plano, el que estaba no chan e tal, el xa desapareceu. El dalle unha hostia hai un escalón ali e dalle coa cabeza. Pero que o tipo está no escalón, ¿eh? Mudan de plano coa tipa collendo tal e o tipo xa non está aí. Entonces, desapareceu, que pasou aí? Pa fogueira. Que de feito pensaba, bueno, agora lle vai tirar o busto encima, ¿no? En plan, te jodes e te comes o teu Hawthorne, ¿no? Si, nesa batalla, cando entran ao reforzo, que cada unha leva un arma diferente, en plan, unha con a silla, outra cun taser, non sei se... Sí. Está curioso. A ver, que diste, eu me defendo, me sobrepoño o meu agresor, pero ao mesmo tempo podes dicir, pero non son unha asasina. Pero bueno, 3 minutos despois sí. Porque queman a todos vivos. Sí, tampouco ten moito sentido. No, somos mejores que ellos, ¿no? Simplemente los quemamos. No sé, es como todo muy mal hilado, eso, muy mal engarzado, ¿no? Joder. Pero bueno, ven queimados. No, eso sí, los tipos merecían arder, vamos. Pero bueno, no sé, historia muy mal construida. Por certo, os nomes delas bueno, son así nomes que podrían ser tanto de home como de muller, non? Riley, Marty, Chris e Jessie. Non sei tampouco se de moita importancia o asunto para o que quere contar o filme, pero bueno, sí que son nomes así máis unisex. E logo que a dirección da casa delas é o 1974, que digamos é o ano no que se fai o original Black Christmas. Mira, ves, outro detalle, outra justificación. A rúa Elm, que Street, no que está John Saxon. Sí, certo. Pois nada, bueno, de esto, quero dicir, xa que fixemos un pim pam pum aí de tal, quero dicir, e que estamos un pouco como, bueno, digamos que entendemos cal é a mensaxe, compartillamos a postura diante da mensaxe e tal, pero eu creo que hai alguna cousa moi negativa no caso do enfoque neste caso da directora, de Sofía Takal, e é que comentábamos antes o do PG-13, ¿no? O de bueno, que a calificación por idades. Sí, calificación por idades, que intentaron que fose para menores de 13 anos, ¿no? Bueno, pues esto é un rollo comercial e se acabou, non hai máis historia. Por eso sustituíron o sangue por esta cousa negra, porque se mete sangue xa te sube a calificación por edades. Por eso é o filme moi inocente en moitos aspectos, sí, mortes fora de plano, tal. Pero aparte, Sofía Takal dixo unha cousa que a mí me parece que desacredita un pouco toda a mensaxe, que
bueno, ou toda a postura, digamos, dela, ¿no? Respecto ao feminismo e tal, ¿no? E é que ela quixo constantemente facer unha cousa máis light, ¿no? A nivel de terror, o sea, con menos sangue e menos tal, para atraer ao público feminino. Unha contradicción, bueno, para min bastante, está fora en contra do feminismo. A ver, a mí me parece pouco feminista eso, de feito. Joai, remítome non xa, bueno, as fans do terror, digamos, as mulleres que son fans do terror e tal, e que poden ver como calquer home, ¿no? Sangue na tela, porque é así. E como as propias realizadoras, joa. O Slumber Party Massacre, que é un slasher onde hai mortes e onde hai tal, eso está dirixido por unha muller e ten unha mensaxe feminista, quer dizer, parece que está inventando algo, non sei, non me cae ben, sinto, tiña que dicilo, pero que esa frase me parece super fastidiada, en plan, non vamos conseguir unha calificación por idades de menos 13 para que podan vir as mulleres, en serio. Sí, non, fraco favor. Sí. Nada, bueno, pues muy ben, Sofía Takao, que tal te foi con eso? Bueno, non ten nada máis despois de Black Christmas. Despois deso non. De todos modos, vin que tiña unha carreira un pouco máis extensa do que eu sabía, vamos, porque aparte da dirección deste capítulo desta serie, dirixiu dos filmes antes de corte indie e tal, que teñen bastante boas críticas e tal. Entón, bueno, aí ainda non me atrevín, porque como lle collí un pouco de manía, pero igual hai que botar un ollo, porque igual aí sí que hai algo positivo, ¿no? E ela ademais é actriz, ela participou en varios filmes como actriz e tal. Pues, nada, hai que ver aí a carreira dela. Seguramente haxa cousas máis interesantes que esta. Si non, que o deixes. Pois chegamos un pouco á conclusión deste linchamento. Ben merecido. Vamos concluir con algo positivo, que é escoller as mellores cenas, secuencias do filme, bueno, por destacar tamén cousas positivas, que, bueno, algunha ten, ¿no? Entón... Si, eu, bueno, mencionaba antes o tema ese de que pensábamos que era unha fraternidade, pero era outra. Está guai, pero claro, sí que quizáis ese plano bastante raro que comentaba antes do asasinato da tipa da copa menstrual, sí, que está isto que está como a parte da acción e estás vendo todo, ¿no? Sí, ves varias portas de habitación, se la va indo dunha habitación a outra e tal, e de repente como... É a única escena de suspense que hai en todo o filme, sí, porque sí, estás claro. pendente de todas as portas a ver por onde aparece o... Sí. Claro, de repente aparece como moi rápido e estrangula coas luces de Navidad. Sí. Quizáis foi un pouco, bueno, o único salvables en que tampouco fose aí. Bueno, pero a idea non está mal, Sí, claro. Entendín que bueno, que había... O que pasa que é unha idea frustrada tamén, porque así que colle a tipa, pum, corte, vamos a unha escena feliz, vale? Iso, entendo que a matou, pero vamos, tampouco non... Eso me queda claro. Sí, o sea, eso está ben, pero creo que é moi abrupto ao final. Sí, claro. Por destacar algo, porque non ten moito de rascar. Bueno, pues en tu caso. A mí o que dicía Miguel o comezo tamén, o de que non era só un ataque aislado. Cando vai o seguranza, ¿no? Do campus. Pero voume quedar cando fan a actuación, me molou bastante. Ainda que, joder, ahora que dicides que hai unha improvisación así arruinamos a inesperada, sí, un pouquiño, sí, joder, non o lembraba. Pero bueno, sí me mola porque eu presulguei o asunto en plan, joder, pero estas que tal, como van a actuar aí, despois de tanto feminismo e van facer aí e logo, bueno, pois non se cortan en chamar as cousas polo nome, non? Que son unha banda de violadores e tal, e bueno, me molou bastante, aínda que tamén eso, cando van non é só nunha casa, non? Está fetenta. Sí, bueno, eu comentamos os tres, ademais ese detalle sí que está simpático, te esperas que entre na súa fraternidade e resulta que o ataque masivo, ¿no? Pero voume quedar con unha
O sea, que comenta Miguel, por exemplo, está moi guai tamén. Voume quedar con unha que tamén é frustrada, e que é moi frustrante este filme. É frustrada no final, que cando ela vai... Que vai facer? Ela está na Irmandade Alfabeta, non sei quanto, a dos homes machirulos, non? E non sei se está buscando a amiga ou algo así, porque a amiga está desaparecida, a amiga esta de que ten que facer actuación, ten que facer o show. E entón pasea polos corredores desta fraternidade e están como os cuadros, non sei, os presidentes ou os membros, ou non sei, hai como cuadros de señores brancos heteropatriarcais e non sei quantos, non? Mirándoa, vale? E entón ese detalle simbólico sí que me parece moi bonito, porque o filme vai de todo eso, ¿no? E entón é como ela, eso, nos corredores, soa sendo centro de atención de cuadros, que dicen, non son persoas reais. Sí que apareceu un cuadro do profesor tamén. Sí, sí, están todos como o patriarcado está vixiando e tal, ¿no? E entón, bueno, eso me parece moi ben, pero claro, eso es frustro final cando tipo intenta entrar nunha sala e descubre todo petate xa aos nada, que pasaron un cuarto de hora de filme, 20 minutos. A ver, o que non descubres aí é que é un asunto sobrenatural. Xa, eso sí. Pero tolísimo eso. Pero que es que bueno, pues, no, ¿eh? Pero bueno, esa parte previa me pareceu que bueno, que tiña a súa gracia, que estaba feita con certa, bueno, con certo sentido, ¿no? Sí, e bueno, tamén destacar outra cousa positiva que o que dicía Churi ao inicio de que ten bastante bo ritmo, porque a pesar do mala que tampouco é que se faga moi longa, non é algo que queras deixar de ver ou queras apagar rápido. O que vos comentaba off the record, a min a primeira sí que se me fixo eterna, a primeira vez que o vi, a segunda non, a segunda foi rápido e tal, pues sí, porque ten ritmo, pero a primeira está tan indignado, porque ademais o cinema non é barato hoxe en día, entón non sei canto pagar máis en Natal e tal, para ver o tal, e estaba dicindo, pero isto non é Black Christmas, non pode ser, sabes? Cando van conectar co espírito original, cando van conectar co segundo refrit, vale? Cando van conectar con algo, e entón me estaba removendo no tal, e entón sí que se me fixo algo máis longo, ¿no? Por impaciencia. Aquí, na segunda vez que vin, como xa, bueno, xa sabía o que ia ver. Xa máis tranquilo na casa, bueno. Pues, bueno, sí, é certo que o filme é áxil e pasan cousas e tal. Pero bueno. Pero que cousas. Pero bueno, é un fastidio que non porque pense que merece máis nota no Film Affinity, non? Pero cando te pos a ler algunha crítica, ten esa nota. Sí, por porque motivos una lesión de ofendiditos sí. Aí de que isto é feminismo extremo, sí, que feminismo radical, estas feminazis e tal, é unha lástima que se cesa o corte para facer unha crítica ou dar unha mala nota, non? Eso é o... Me pasaba fai pouco tamén, perdón, vin o tráiler dunha serie coreana que ainda non vin, non? Que se chama My Name, que bueno, unha especie de John Wick femenina, non? Hostia, tío, todos vas aos comentarios do tráiler e todo era, pero esa tía como anda a reventar cabezas de homes que lle sacan 30, 40 kilos, e como, hostia, pero estamos de acordo con que John Wick mate 2.000 personas, sabes, eso é normal, non sei, Sí, non quero dicir eso, sino dos tempos, que dicir, non sei que filme tamén tiña unha nota bastante baixa, porque sei que tiña un trasfondo bueno, feminista, ou tiña un subtexto feminista e tal, e claro, e a nota baixa é porque hai xente que vai especificamente a rebaixar a nota por motivos legítimos, por motivos de están as feminazis, non sei que, bueno, tío, es estúpido, non te gusta o cine, se acabou. Sí, claro, para eso, buscar información das películas, pois utilizo varias vías. Nesta ocasión sí que fixen o tema de buscar críticas, reviews en YouTube, entón escribín Black Christmas 2019 en YouTube. Ao primeiro que sae, que é un vídeo como de 45 minutos de un fascista directamente
poniendo podre a peli, pero por los motivos antifeministas. Sí, pero que se xente estúpida, que se vexan original, e original tamén ten ese subtexto, a ver que te parece. Sabes, man, eu que podo criticar este filme non é o subtexto en sí. No, claro que non. É máis falta que o fan texto, historias quero dicir, así, que non ten subtexto, ten texto. É a forma, claro. Non é o trasfondo que real, sino é como está explicado, ¿no? Como está enfocado o filme. Pero bueno, o filme fala de problemas reais. Sí. Eso está fora de discusión, no mínimo aquí, que non hai tal. Sí, bueno, pues eso é un fastidio. Bueno, son todas estas cousas de James Bond non pode ser unha muller negra, de Si, non pode ir de paquete nunha moto se conduce unha muller. Sí, todo este tipo de historias, ¿no? O sea, James Bond puido ser de toda unha saga de machirulos e tal, pero como se senta detrás de paquete nunha moto con unha muller, bueno, o sea, isto non... Aquí hai unha crítica ideolóxica, non hai unha crítica de eso, de se o filme está ben ou non está ben feito. Bueno, non sei se hai alguna cousa máis a comentar aquí, non? Bueno, pues damos entón un pequeno paso a publicidade e volvemos coa última parte. Coidado, ouvinte descoñecido. Estás a piques de entrar no Valeiro Perfecto. Un espazo onde a fantasía e a ciencia ficción viven dun xeito único, analítico e velo. Bruxos, robots, visitantes de outros mundos, cartografías imposíveis. Aquí sí hai dragóns. No Valeiro Perfecto viven todos eles. Un falangullo de a que cheira papá. Desexa saber máis? Bom, estamos de volta no terceiro bloco deste capítulo 7 da terceira temporada de Mal de Ollo, segundo aniversario. Nada, e vamos concluir co tradicional bloco de recomendacións mes e prevencións. E comezamos, como sempre, contigo, Miguel. Pois eu vin esta semana a nova lectura de Candyman. Candyman. Sí, aquí comeza así. Bueno, isto como xa falamos aquí dela, tampouco vou dicir moito que non dixéramos antes. Sí, bueno, eso, de feito neste mesmo programa falamos de tamén un pouco que peca, quizáis do que peca esta, sendo, bueno, unha peli con moitísima diferencia, moito mellor, por suposto. É a historia de Candyman, da original, pero moitos anos despois, é dicir, na actualidade. Un pouco o tema de que volven a revivir este medo por Candyman. Bueno, sen destripar moito, pasan cousas. Bueno, a ver, a min moloume bastante, o que pasa é que sí que quizáis pasan cousas, pero non moitas. Ten escenas que están bastante guais, algunha baño cunhas rapazas e tal, que hai eso, que son varias rapazas que invocan diante dun espello. No casa de baño, sí. Sí. Bueno, aí ven os personaxes regular, non termino de fatizar con ningún. Non. Si tamén ten cousas que dan bastante grima, do tema da man do protagonista. Bueno, sí. Vimos cousas piores. Sí, por suposto, pero bueno. Eso, non é espectacular, non é mala para nada, non me parece, deixase ver. Non ten moito tampouco que ver ca primeira. A primeira ten outra aura máis como de investigación, máis imbuirse dentro de eso, bueno, de Cabrini Green. Esta, bueno,
ten un detalle que vai axudando a narración, unhas sombras, como as sombras chinescas, que é curioso, pero... Está super chulo, a mí foi o que me molou do filme. Sí, é curioso, está moi guai de ver. Pero claro, non sei hasta a que punto, bueno, é moi importante ou non. Sí que está ben, creo que está ben metido, vale. Pero bueno, non sei. Eu poría... Bueno, bona por recomendación... Que me estás dicindo, sí. Porque, bueno, non é mala peli, ten cousas boas, non é unha maravilla, está preto de un me, por suposto. Pero creo que deixase ver bastante ben. Beso ten mortes e ten escenas bastante boas. Hai unha aparición estelar do Candyman original. Pero, claro, que tampouco... Sí, non é chegado demasiado esta. Aporta cero. Pero bueno, non sei. Eso, se és fan de Candyman, supoño que a obligación vela. Bueno, pues Candyman, recomendación. Tú viches la Churi? Non, todavía non. Vale, temos que facer aquí Temos que facer tamén un ranking de recomendacións máis prevencións, porque temos todo desordenado e aparece de todo. E si, non pensaba que tamén a viras tú. Bueno, pues creo que xa pasou por este programa e eu creo que foi a prevención. Foi a parte. Pero bueno, mira. A mí non me parece... Diversidade de opinións aquí... Non me parece mal para nada. Sí que, eso, quizáis non é algo alucinante. O de feito a original de todo, bueno, creo que xa falamos aquí, que cando lle dedicamos o capítulo a Candyman, que cando a vin no seu momento non me impresionou nada, e en cambio co tempo sí que lle fun collendo certo cariño. Non sei se porque asocio unha época ou porque, bueno, vexo as cousas que non lle vía, ¿no? Cando a vin no seu momento, ¿no? Sí, bueno, que falamos dela aquí, tampouco pareceme a super obra maestra ou máis clasicable, pero sí que está moi ben, unha boa peli, e sobre todo culto, e por eso se fixo tamén pola súa aura, revisión. Está moi guai. Bueno, pues Candyman 2021, foi deste ano. 21, sí. Pues recomendación. Vale, pues eu vou falar dun fanfilm. Penso que pasarás ti, Ángelo. A ligazón era It's Me, Billy. Non o vin aínda, Pois é unha suposta continuación non oficial de Black Christmas. Non desveles moito porque quizás teñamos que ver ese filme para o ano, non? Bueno, o rollo que está ambientado casi, pois eso, non? 5 décadas despois. Está escrito e dirixido por Dave McRae e Bruce Dale. O tema é que aquí sigue a neta de Jess, que vai pasar as festas de Nadal con dúas amigas á casa de campo da súa avoa. E comezarán a pasar cousas. Bueno, está bastante ben feito. Pero claro, non era así como moi original, non? Tampouco. Entón, isto que estaba sendo un para min, hai un asunto aí xusto no final que faime poñelo en recomendación, porque xusto cando está no final é cando eu digo, hostia, agora con esta reviravolta dame máis, non? E bueno, podería ser unha boa idea para unha hipotética continuación de Black Christmas. Entón, bueno, vou no poñer en recomendación, parte, bueno, fanfilm, tributo, está feita con todo o cariño e o respeto. Bueno, pois eso, It's Me, Billy, botalle un ollo. Moi ben, pois It's Me, Billy, recomendación. Eu vou falar de Caesar. Tengo que dicirlo así porque tengo unha exclamación no final. Claro, importante. Nada, pois é un filme dirixido por Oliver Stone en 1974, é o primeiro filme de Oliver Stone. Hostia. Entón, bueno, está escrito por él y por Edward Mann y está protagonizado por Jonathan Fried, Martin Beswick, Joseph Sirola, Christina Pickles, Hervé Villman, toda unha serie de xente.
Martín Beswick, se non me equivoco, foi unha das rapazas Bond, vale? Bueno, nos primeiros filmes, nos de Sean Connery. E ademais foi a versión femenina de Dr. Jekyll and Sister Hyde, ¿vale? Que en algún momento se pasará por aquí. Bueno, isto conta a historia dun escritor que ten, o sea, está en breve vai receber a toda unha serie de amigos na súa casa de campo para facer unha festa, e na casa de campo pues vive él e a súa familia, que é a súa muller e o seu fillo. E este escritor ten pesadelos recurrentes nos quais hai tres figuras, unha muller así como moi, bueno, unha beleza un pouco extraña, que esta muller que falaba antes, ¿no? Un anao super cruel, e un afroamericano grande, forte e tal, con medio rostro desfigurado, ¿no? E, bueno, pues nada, ten estes pesadelos e xa está. Entón recebe aos seus convidados, que son todos xente bastante, en xeral, xente bastante desprezable, ¿no? Que bueno, son burgueses, son, bueno, clase alta. E nada, están ali como de carallada e dicindo, teño máis dinheiro que tú, pues tal, bueno, as típicas conversas que teñen os burgueses, ¿no? E tal. Bueno, non sei, o que deben ter, non coñezo moitos, pero ten toda a pinta, ¿no? E aparecen a muller, o afroamericano e o non. E comezan a, bueno, pues a facer un pouco un xogo da lura, vale? Comezan a como a xogar con eles, a maltratarlos, a torturarlos un pouco e tal, ¿no? E isto sería o filme. Isto é unha prevención, ¿vale? Sí, que é moi bizarro, como un terror un pouco na liña deses anos, estamos falando do ano 1974, pues, da liña un pouco suxa e de baixo orzamento, tipo o que facía Wes Craven na época, o que facía, bueno, eso, Last House on the Left, ou cosas así, pero está mal feita, vale? Está... non... Aparte, os personaxes son todos odiosos, ¿no? Entón é como que non te importa demasiado o que pase con eles, ¿no? Non sei, está mal. Polo que lín, aparte, eu creo que igual este é o problema, ¿no? Esta actriz, a que fai de antagonista, ¿no? Dicía que facía moito frío fora da casa e que vivían na casa, no set de rodaxe. A xente non lavaba os platos, comía non lavaba os platos porque se emborrachaban pola noite e rodaban borrachos, ¿no? E entón, non sei se igual isto... Claro, igual non sei se isto se acaba trasladando, ¿no? Ao filme de algún modo. E é como, bueno, é como moi underground, é unha curiosidade, tampouco é unha prevención, non como en plan, non vexas isto, sino como, é mao, vale? Pero non sei, ten esa cousa suxa e rara desa época, ¿no? Duidei entre metelo nun me, pero non vai a prevención, ¿vale? Así que, César, prevención. No todo queda. Pois a miña seguinte é unha peli chamada Promising Young Woman de Emerald Fennell. Pasou por aquí. Sí, non recordo. Está aí xa tempo, trouxe na eu. Pois, bueno, esta é unha peli sobre Cassie, que é unha tipa, bueno, eso que por un incidente que tivo adícase a levar unha doble vida. Polo día é unha tipa normal, pero polas noites vai de carallada, vai aos bares, aos pubs, a facer que está extremadamente borracha, perxudicada ou drogada. Entón, deixa, sempre pasa, que os homes intenten aproveitarse dela, que intenten levar para casa, intenten abusar, e dependendo de cantas liñas rebasen estes homes, vailles facer unha venganza ou castigo ou outro. Moi interesante a peli. Está bastante curiosa, polo menos. Logo, bueno, pasan outras cousas que é mellor que se vexan.
Para min é unha recomendación. Pero bueno, que está pasando aquí? Non, tampouco. Este é recente, de que Sí, ano? de aí dos anos, sí, non? Hai sí, tres. non moitos. 2020. Está, Para mí bueno, así a está. sinopse moi Sí, sí, Non se interesante. mola, pero para mí o filme non me mola nada. A Pero, min... ademais, vexolle moitos problemas que lle vexo ao Black Christmas 2019, Si non, por suposto, pode ser... Bueno, isto tamén é... É dicir, é manifestamente feminista, claro. Pero sí que... Non, pero non pola orientación, que eso sí, non tamén comparte con Black Christmas 19, sino por outros problemas que lle vexo. Problemas como, bueno, nada ten excesivo sentido, se te paras a pensar. Non, bueno, a ver, non é unha peli perfecta porque, bueno, é moi difícil e arriscado levar a cabo estas cousas que o fai ela. Pero, non sei, eu quedei máis co concepto, quizáis. Me gustoume, estive entretenido. Eu a recomendaría. Vale, pues Promise John Woman, entón recomendación. Sí. Vale. Moi ben, pois eu vou falar agora de Underwater, filme de 2020. Underwater, sí, claro. Enésimo Alien Exploitation, dirixida por William Eubank. No reparto así as personaxes máis coñecidas, non, digamos, serían Kristen Stewart e Vincent Cassel. De que vai isto? Bueno, é unha tripulación, non? Son 6 integrantes que quedan atrapados nunha instalación submarina porque, pois eso, hubo un sismo e comeza a inundarse, non? Entón teñen que trazar unha ruta de escape para sobrevivir, na que terán que ir camiñando polo chan, non? Bueno, nas profundidades cara a outra plataforma petrolífera para poder escapar a través dela e tal. Pero pasan cousas. Aparece unas... Bueno, isto non sei se é spoiler. Chutulú. Aparecen ali criaturas e tal. Encántame cando pasan cousas. Sí, no, sí. Pasa que non son moi originais as cousas que pasan. Aparece Chuyu, vamos, Sí, hai sí, máis caro final, non? Primeiro aparecen outras criaturas así como máis pequenas e tal. Bueno, pequenas comparadas con esta outra criatura, non? As criaturas que aparecen son enormes comparadas con un ser humano. Bueno, a miña opinión desto. Pois eso, un filme de explotación de Alien. De feito, xa nos créditos ao comezo as letras aparecen igual que na de Alien, non? Que as interpretacións, bueno, ela está bastante ben. Está Vincent Cassel tamén, non? Sí. Están os outros típicos personaxes, non? Que está o tipo que fai coñas en todo momento, non? Pese a que a situación xa catastrófica, non? Estás desexando que palme, que diste, bueno, isto na vida real o tipo, pues, o deixan atrás, non? Porque é insufrible. A miña opinión disto, pues, vou non ter que pôr nunha prevención. Que está pasando? Porque é que iso é un filme de 80 millóns. Dicían moi ben nunha crítica, non me lembro de quen, en Film Affinity, que é un filme de 80 millóns, que é un filme de explotación que é completamente esquecible, o pouco de darse un visionado, non? Entón, bueno, os efectos están relativamente ben, pero non ten todo o impacto que... Con 90 kilos... que se lle presupón, non? Sí, mira o elenco aí se leva a metade, casi. Sí, o director teña outro filme que era O Sinal, que tamén foi un filme que no seu día vin o tráiler e foi como, hostia, isto de unha pinta impresionante, non? Visualmente moi impactante, e logo tamén, pois, cando o filme foi outro filme que me decepcionou bastante. Penso que vai sacar agora unha de Paranormal Activity, por lo que vin por aquí. Bueno, a ver, un filme que podes ver sen máis, pero pretende ser máis grandilocuente do que ou causar máis impacto do que causa ao final. Entón, bueno, como non é nada original, vou ter que poñelo en unha prevención.
Metín a ese na lista Pineda do ano pasado. Sí, xa vin. No último posto tamén. Pero te molou moitísimo. Bueno, estive entretido. E sí que é unha copia descarada de Alien e de filmes semellantes, ¿no? A ver, ten un par de momentos moi impactantes que cando están a meterse noutras instalacións e ves que hai unha figura humanoide ali e tal, joder. Pero é que iso non sei, penso que non aporta moito. Non chega moito, sí. Pero é como... Non sei vos lembrades de esta de Jane Gyllenhaal, que se chama Life. Sí. Que era, bueno, unha copia de Alien, pero con unha casa, sí, ¿no? Claro, o filme estaría guai se non existise Alien. Claro, sí. Todo para fans de Alien Sí. Bueno, a mí entretivo e tal, e por eso dixe, bueno, joder, no ano pasado que tampouco non houve moito filme e tal, bueno, pues non foi o pior que di. Pero bueno, sigue original, non é? Bueno, pues entón... Que é original agora? Sí. Sí, a verdade, pouco. Entón, Underwater, prevención. Bueno, pues vou falar dun filme que se chama Mad God, de 2021. Vino finalmente, cousas que non vimos en Sitges. Que me podes devolver agora bueno, hai que a dicir, xogada. non vou falar moito máis del, porque de feito xa falamos aquí no especial de Sitges e non sei que, de Phil Tippett, que tardou 30 anos en facer. Bueno, eso é como a animación, aínda que intercalan alguna cena, alguna secuencia que son actores, que dicir, hai actores reais. E non sei facer unha sinopse desto realmente. Digamos que sigue unha figura que transita por un mundo destruído, unha civilización absolutamente decadente, dominada por unha especie de pesadelo industrial onde a vida non ten ningún valor, onde unha cousa moi dura, non? E isto sería un pouco o inicio, pero que depois mete como un par de xiros posteriores que te desvían a historia a outros pontos, non? É complicado. Sí, de que vai? Joder, pois non sei. A ver, a min pareceume que pois xa sabía que era un filme así medio raro, entón xa fun aí con antena posta, non? Digo, a ver que tal, e parece todo como unha especie de conto bíblico de non sei, a Torre de Babel e non sei, tamén ten como unha movida medio científica de Big Bang o de descenso de Dante Inferno, non? Sí, de feito o tránsito desta figura vendo como un nivel superior a un inferior e vai como descendendo. Sí, tamén tería ese tipo de referencias, eu creo. Isto é unha recomendación, pero vamos, isto é unha maravilla, pero é bestial, impresionante. É moi desconcertante porque aparte non hai liñas de diálogo, no mínimo liñas de diálogo que poidas discernir, que poidas saber o que están dicindo. E eu pensaba, isto vai ser un tostón da hostia, non? E que va. É atrapante. Sí, estás aí todo o tempo en plan, pero este non era o protagonista, por que lle pasa isto, non? E é super surreal, o sea, é como un universo absolutamente envolvente, catastrófico e moi momentos de que están como os esclavos estes ali que son esmagados así. Sí, sen ningún tipo de... El momento que se queda o protagonista mirando cara a un, non? E tal, hostia, hai un par de momentazos aí impresionantes. Sí, ademais sendo animación e animación stop motion e creo que aí tamén mistura varias técnicas, pero fundamentalmente stop motion e tal. Hai cousas verdadeiramente desagradables, hai momentos de o momento do paritorio este tamén é joder. Isto, pois é do mellor que vin este ano, é unha das cousas mellores, o sea, non sei se dicir o mellor, tal vez non, pero... Te flipou a tela no momento, unha criatura que sae cara ao final, o movimento da... que está feito, pero... Sí, non sei, é como... Bueno, é un filme raro, é un filme exquisito, un filme moi diferente e está moi ben, o sea, que non sei, o sea, díxeme levar pola experiencia e a experiencia paga pena.
Teño gañas, sabes? Si, aparte non é moi longo, No, eu pensaba que era... Unha hora e sempre algo. tiña idea de que duraba un montón, pero realmente no, dura 1 hora e 20 minutos. Hora e 20, Pues mira, pensaba que dura menos. Sí. Y no, muy interesante, o sea, muy desasosegante tamén. Sí, é un baixón, a verdade. Pero bueno, o sea, unha cosa moi original, moi... Bueno, a ver si o próximo filme de Phil Tippett non tarda outros 30 anos, porque igual Non sei lo se vemos, fará outro así deste... Se vai levar 30 anos, igual xa non chega aí, Ten moitas curtas e tal, pero non sei se fará... Se animará a facer outra así. De feito, o que estive vendo... Porque non é moi novo el tampouco. Non, por eso digo, se ten que demorar outros 30 anos ou facer outra cousa, igual xa non o vemos. Porque isto foi por Kickstarter, que recuper para foi o que pagaron o presuposto. E de feito, ten 3 curtas que son 3 segmentos do filme. Curtas anteriores. Imagino que iría facendo o filme ou aproveitar porque é facilmente aproveitable ese filme como para dividirlo en segmentos. Sí, ten curtas de dinosaurios tamén. Pois isto é unha maravilla. Isto é como eso, o máis destacado deste ano, Mad God. Xa vin que en Sitges a xente falaba moi ben del e efectivamente, bueno, por vos motivos, digamos, non? Eso non sabería explicar mellor o filme, porque en realidad o filme é moi surreal, é moi... non hai unha liña narrativa moi clara. É complicado falar do filme. Así que Mad God é súa recomendación. Que guai. A miña última é unha peli chamada Bad Match, traducida aquí como Match cita comedo. Bad Match? Match de Tinder. Sí, de Tinder. É unha peli de baixo presuposto, polo que se pode supoñer pola factura técnica. Segundo mi experiencia, podía ser Match. Sí. Comprendo. Esto conta a historia dun tipo que utiliza Tinder para ligar, un tipo así moi guapo, con moi boa presencia e tal, entón ten unha certa facilidade para quedar con mulleres e acostarse con elas. Pero o tema é que só fai unha vez. Vai cambiando todo o tempo. Non queda con... O sea que é un one night stand, non? Exactamente. Todo o tempo ata que dá coa tipa equivocada. Que é unha muller que ten un temperamento máis forte, que sen apenas coñecelo xa está celosa, que vese que ten dificultades en sacala da súa casa porque está aí, o tipo non quere iso, quere todo o contrario. Comezan a pasarlle cousas bastante fortes, bastante como sabotaxes no traballo, legais e tal, que podemos intuir que é por culpa desta tipa. É un pouco o resume o que pode pasar. O sea, é como unha especie de atracción fatal, pero do novo milenio, digamos. Sí, exactamente. Bueno, nunha peli entretida, non se fai moi longa, pero unha peli... Ten as fallas, non? Sí, é como moi simple, como podes vir a historia, o plot twist final, ao final é un pouco bizarro tamén. É casi o poñería nunha prevención. Unha prevención de, bueno, eso, unha peli entretida, se queres ver un domingo pola tarde, sen máis, non vas recordar moito da peli porque non é unha gran cousa. Bueno, poderías ver. Pode estar preto dun mes por ese tema, porque non é algo moi terrible, pero en realidade eu non a recomendaría. Vale. Casi a poñería en prevención. Vale, pues entón Bad Match, prevención. De que ano era isto? Pois foi bastante pouco, é de 2017. Dirixida por David Chirchirilo. Bueno, joder, David Chirchirilo. O clásico. A coñece. Bueno, pues nada, prevención. Sí. Para non... Non temos esta semana, non? O que? Claro.
Preto. No, de momento non. Houve un par de... Sí, porque Underwater está para mí, está preto dun me tamén. A magos de me, pero... Bueno, pues... Vale, pois eu a miña última, A chamada de Cthulhu. Oh. Este é un filme de 2005 que está impulsado por a Sociedade Histórica Lovecraft dos Estados Unidos, quen produce. Intenta recrear como sería un filme se estivese rodado no 1920, non? Eso adapta o relato homónimo de Lovecraft que escribiu no 26. Bueno, isto vai depois eso, non? Tras a morte en extrañas circunstancias dun profesor de universidade, acaban vendo que está relacionado cun culto a un deus acuático, non? Que chaman Cthulhu e tal. Bueno, é un mediometraxe, son 50 minutiños. A verdade é que a proposta está moi ben. Para min logran esa sensación de que un filme rodado nos anos 20, non? Eso lembramos un filme mudo con cartéis e tal, música que acompaña está estupenda. Vamos, e que tal cual parece estar rodado no 26. E para min vino susto despois de Underwater. Vamos, dirixe Andrew Lehman, que penso que ten outra curta tamén que adapta a Lovecraft, senón ahora non me lembro. Bueno, pues para min como curiosidade, recomendación, vamos. Totalmente de acordo. Me parece unha maravilla. Sí, Me pareceu fantástico. É unha rareza. De feito, pensei en traerla aquí. Sí? Sí, o único que tamén pensei que igual era guai máis adiante, se nos falta algún especial ou así, e facer un especial de Lovecraft, o sea, de filmes que tal, porque hai de todo, o sea, hai desde as últimas estas de Nicolas Cage, Acorde do espazo exterior, bueno, todos os filmes de Scott Gordon, ata esta maravilla que para min é a mellor, vamos, de trasladar o universo Lovecraft a tela e ademais eso, copiando como o cinema mudo e tal, está unha maravilla, vamos, dá o pego completamente. Sí, sí. E ademais é moi fiel, digamos, ao que o Lovecraft, o problema que ten é que é moi difícil levar a tela porque é moi pouco preciso respecto o sea, son descripcións eternas, pero son moi pouco precisas a hora de tal, ¿no? Pero, por exemplo, cando te fala da arquitectura, non sei que, ten cousas que escapan a la imaginación e non sei como, claro. Tal, ¿no? E aí o que te mostran é como unha arquitectura super demencial, expresionista, de illa, non? E tal, é impresionante. Sí, sí, entón dis, joder, pues estes captaron un pouco o espírito da movida, ¿no? E sí, maravilla. Así relacionado con Lovecraft falábamos no especial de Development Hell os intentos de Guillermo del Toro de facer nas montañas da locura, ao parecer vai no intentar unha vez máis, está petando na porta de Netflix a ver se lle dan os cartos e tal. Pero sí, home, un especial Lovecraft, sí, claro. Bueno, pues aí fica, ¿no? O sea, a recomendación, o chamado este de... ¿Cómo se pronuncia eso? Temos que facer un mapa de isoglosas como... Teño algo que dicir acerca diso. Supónse que el describe nos libros que como impronunciable co sistema fonético humano, pero digamos que hai estudos de o máis parecido a pronunciación sería Cthulhu. Claro que como é un LG, igual en portugués é Tuyu, ¿no? Claro, non sei, escoitei sobre o tema. Un mapa do ILGA, en plan recollendo en cada comarca como se pronuncia. Sí, pero creo que o máis habitual é o Cthulhu. Sí, o que máis escoitei. Sí. Eu non sei, cando descubrín o Lovecraft e tal, chamalle Chutulu, que a xente se... Chutulu. E a xente se, bueno, como que se escarallaba bastante na miña costa. Entón decí non volver, sabes, a presión lingüística, sabes, a diglosia e tal. Sí. Pues, Chulu. Bueno, ese bicho. E
nada, bueno, pues recomendación, fica no ar ese posible especial de Lovecraft, aí está. E vou falar da miña última, que é un filme deste ano, saiu recentemente, que se chama Matrix Resurrections, de Lana Wachowski. A ver, cuidado spoilers. E conta con bueno, unha serie de un elenco pouco coñecido como Keanu Reeves, Carrie-Anne Moss, Neil Patrick Harris, bueno, eso, seguramente non vos soen de nada. No. E nada, bueno, pues a cuestión aquí, isto é a cuarta secuencia dunha saga, no cual seguimos o señor Anderson, que é un gamer bueno, un gamer no, os que deseñan videoxogos, os streamer. O sea, un que fai videoxogos, vale. Que os fai. Que os fai. Vale. Que os deseña, que os monta e tal. E entón é un tipo con problemas, un tipo que ten, bueno, probablemente ten esquizofrenia, ou, bueno, ten que entender eso, ¿no? Que se medica, que está deprimido, que intentou suicidarse, que, bueno, é unha vida así un pouco dura, ¿no? E bueno, e que tivo moito éxito cun videoxogo chamado Matrix, ¿no? Hostia. Que, bueno, non vos soará de nada, pero básicamente é a saga anterior, vale? E a cuestión é que, bueno, el quería abandonar xa esa saga, digamos, de videoxogos, pero o xefe di que eso nada. Que eso dá... é moi productivo, sigue aí facendo. Se eso dá diñeiro, eso non morre nunca. Como a vida mesmo. E entón a cuestión é que, bueno, a partir deste anuncio, o señor Anderson comeza a ter como visións de como si o universo que creou pues fose real, ¿no? E é real, claro. A cuestión é que sí que existe Matrix, sí que existe tal, ¿no? E xa está. Sí, bueno, por Dios, non contes moito. Non conto moito máis, pero bueno, o sea, isto é bueno, lembrades cando foi a saga de Freddy Krueger, que hubo unha entrega, non sei se a novena ou así, que era New Nightmare of Wes Craven, non sei que, o novo pesadelo de Wes Craven, que sacaban a Freddy, digamos, da ficción e o metían como unha vida real e tal, ¿no? Isto non chega a ser tanto así, pero xogan un pouco como a facer unha especie de lectura sobre, o sea, lectura metaficcional da saga Matrix, pero introducindo de novo na... Sí, que houve no trailer que saía el como nunha estaba vendo proxectada o filme original. O sea, estaba el vendo un videoxogo, o filme. O sea, non sabía que era un videoxogo, claro. Eu vin tamén un tráiler a Neil Patrick Harris que facendo un papel serio que non o parece, que ten a comedia encima. É moi difícil aquí para min, polo menos, desligarlo. Que decir, liga, digamos, co universo original, fundamentalmente con dos personaxes, a pesar de que hai máis, ¿no? Pero que interpretan outros actores e tal, ¿no? Con Neo, que Keanu Reeves, e con Trinity, ¿no? Que o que te dan a entender que o tipo xerou o videoxogo con unha tipa que gostaba de unha cafetería na que para tal, pero que, bueno, como o tipo ten os seus problemas e tal, nunca se atreveu a falar con ela e bla bla. Nada, todo eso, bueno, non vos quero facer spoilers, pero volve a ser Matrix e Smith, ¿no? Pero está ben justificado, porque, bueno, eu que escoitei que o filme era moi estrano. Bueno, digo, o filme é unha boa excusa para voltar a Matrix. O filme, a ver, o filme é unha prevención, vale? O filme é unha prevención porque, a ver, normalmente igual unha manía persoal, non gosto deste tipo de exercicios, non me entusiasman nada, o sea, isto de coller unha saga e dicir, vamos facer como que a saga é unha ficción, que é un tal, e que non sei que, o que fixo Wes Craven con tal, a mí eso me parece... No, mira, tío, se non sabe seguir, pues abandona a saga e se acabou. Non hai máis, non? De todos modos, aquí o que fan
de algún modo, con esta introducción na cual se supón que Matrix, o Matrix que nos coñecemos, como unha ficción creada por Anderson, ¿no? O que te dan a entender que é unha especie de crítica ao propio feito das sagas, ¿no? É como un plan, bueno, pues a Lana Wachowski como dicíndote, bueno, non quería facer isto, pero como que a Warner Bros. Forzoume a facelo. E é un pouco así, bueno, danse a entender que esa é a mensaxe que hai de fondo. O cara é un pouco hipócrita, porque realmente a Warner Bros. Está producindo este filme, sabes, claro, é como... A ver, o que lín é que ela, non sei, pasou aí por un asunto que estaba deprimida e tal, e que quiso volver a recuperar personaxes que ela lles tiña moito cariño e tal, xerou esta historia de Matrix e tal para... como unha excusa tamén para recuperar a estes personaxes, non? E entrar outra vez nese universo que lle flipou, sen contar coa súa irmá esta vez, claro. Sí, eu creo que aquí hai como unha especie de justificación de esa volta a Matrix, non? E, bueno, o sea, se pode ser a parte máis simpática da historia, non? Mais, bueno, pues... de acordo, me parece que está criticando os seus xefes, non? Bueno, pode estar ben. Depois o que pasa é que xoga constantemente coa saudade da primeira, claro. O sea, está como imitando moito, o sea, recreando escenas que son casi iguais da primeira e tal, un pouco para xogar un pouco coa nostalgia do espectador, non? E eso non sempre funciona. E depois, bueno, claro, te poñen un Neo xa acabado un pouco, xa vellote, xa, bueno, feito un pouco caldo e tal, que, bueno, que sempre tamén é xogar con nostalgia, non? En plan, os nosos vellos heróis que agora xa están maduros e que xa... O Agente Smith aparece. Por exemplo, é un dos fallos, sí que aparece, porque resulta que o Agente Smith está baseado no xefe, o sea, o que te dan a entender é que Anderson inspirouse no seu xefe para facer o Agente Smith. Pero non é verdade, pero non é verdade porque Matrix, digamos, sí que existe, o sea, que o Agente Smith existe realmente, ¿no? E entón sí que existe o Agente Smith, pero non está interpretado polo mesmo autor. Entón aquí hai como cosas un pouco que fallan, vale? Igual que Morfeo, te dan a entender que é outro Morfeo, sí, que é o Candyman, é este señor que se pon roupa dúas tallas máis pequenas e leva unha boina ridícula, pues este é Morfeo agora, que sí que ni siquiera me enterei, pero sé que lle dan un twist así LGTBI, ¿no? Que eu non captei no momento, pero que sei que existe. Bueno, lín varias críticas por aí destas de ofendiditos, ¿no? Que chamaban esto Feminatrix, non sei que. Feminatrix. De Matrix, sí. Feminatrix. E digo, igual por eso está fracasando na crítica, porque están todos os flipaos, machirulos vendo o filme. A mí iso dame igual, non? A min o problema que lle vexo a este filme é que é un pouco innecesario, que é un pouco, bueno, queremos facer outro filme de Matrix, entón me monto unha historia de metaficcional e non sei cuantos que tampouco non ten máis percorrido e depois hai outro elemento que eu creo que é o que lle fastidia un pouco a este filme. Dous elementos. Un, falan moito. Sí, vin que había charleta aí da boa. Sí. E ademais falan moito, pero nun sentido diferente, por exemplo, a Black Christmas da que acabamos de falar. Falan moito sobre cousas que tampouco non... que dicir, sí, porque isto é o non sei que, o non o sistema de non sei que dices tú. Eso si o aforras, porque non ten sentido e estás inventando, ademais. Sabes, tampouco, si vas directamente a acción... Xa. Bueno, pasaba un pouco tamén nas continuacións da triloxía, que se poñan a falar de movidas e conceptos e logo había escenas de acción infinitas que ao final era como un alarde técnico da época, non? Pero claro, pasan os anos e xa non é algo tan original, ese problema, un revisionado deses filmes é fodido. Ese problema sigue tendo esta secuencia. Porque aún é, vamos, é maravilloso. Tengo o problema das dúas secuencias. Falan sobre cosas moi técnicas dese universo,
que na medida que un universo ficticio tampouco é necesario, é dicir, a mí non me aclara nada o que están falando, bueno, sí, e depois o que é a propia acción, que cando chega a acción dices, bueno, finalmente, ¿no? Kung Fu e tal, non sei cuántos, ¿no? E, vale, hai algunhas ben resoltas, o sea, hai algunhas que están ben, hai outras que simplemente recrear situacións da primeira, que isto, bueno, vale, pasou un pouco da primeira. E depois hai hai unha en concreto, que supón que é o ponto máis, o sea, o clímax, digamos, do filme, na cual hai, bueno, un ataque masivo, bueno, é unha cousa, xa verás, non? Eles están en Matrix, que decir, calquer cidadán da rúa pode ser utilizado por Matrix para matarte, non? E entón a cuestión é que claro, pues, digamos, todo o mundo está en contra deles, de algún modo, non? E a min lembroume un filme, non sei se vos lembrades de hai un par de anos, así, chamado Península. Vale. Pois ten unha parte península aí bastante importante. E entón, en plan, a min pareceme que non ten espírito, que non ten alma, non ten unha justificación por si propia, ¿no? Matrix Resurrection. Hai unha crítica aos creativos, digamos, a xente que manexa, digamos, a produción de filmes, ¿no? Pero fora de aí é unha historia un pouco de fórmula, vamos? Xa, eu que pensaba que igual tamén lle daban máis valor o tema de Trinity. Porque, claro, na primeira triloxía está ese rollo de Trinity, está en todos os araos, sabe facer de todo, pilota, pelexa, sabe todos os conceptos, pero non é a elexida. Ten que ser a namorada do elexido. Se callar, vas gustar deste filme, porque sí que intentan facer eso. Pero eso está guai. Sí que intentan dar unha volta ao tema de darlle unha maior relevancia á personaxe de Trinity, a pesar de que tú sigues a Neo. O sea, Neo é como protagonista. A ver, claro, agora é moi difícil que non sexa o fío conductor. Sí, pero aquí danlle unha volta, digamos, danlle como que a esencial é ela, non é Neo. Entón, bueno, eso te pode estar ben, eso está guai. Sí que era algo moi raro da triloxía original, de se está esta tía aquí, para que precisas a Neo, non? Sí, no, pues aquí sí que redefine un pouco a historia nese aspecto. Ben, pero non alcanza, creo que non justifica, o sea, non é un produto de nostalgia, é un produto de hai xente que adora Matrix, pois vamos a facer como unha recreación, unha homenaxe ao primeiro Matrix, pero que non chega a ter sustancia, vale? Non chega a ter tal. Eu lembro de falar contigo, Miguel, un día ali na rúa, dicir, vamos ver agora as de Matrix e tal. Ti me contaches, hostia, as continuacións son unha merda e tal. Eu ainda te dicía, pero a segunda non lembro que estivera tan mal, non? E salvo a parte da autoestrada que me flipa, hostia, que se me fixo durísima, que mal pasou o tempo por as continuacións. En cambio a primeira se sostén. Mira, a primeira a mí casi me molaba máis a terceira que a segunda, porque, bueno, chega un momento que é tan absurdo todo que é Son Goku, ¿vale? Que é como o tipo peleando con 3 millóns de agentes Smith e mandando kamehames e... pero iso, decir, claro, no momento flipas porque non viches nunha escena de acción así, pero pasan 20 anos e diste, pero é que isto dura para sempre esta escena. Sí, é que eu recordo estes bichos que intentan meterse no fuselaxe do vehículo, que como, pero xa vale, non? Xa, a ver, que eso me interésame bastante pouco, que hai momentos así, o combate contra os 100.000 agentes Smith tamén, como, por Dios, non vai rematar nunca sí, bueno, eso, que eu considero a primeira unha obra mestra, algo que marcou precedente, algo... Primeiro un clásico, algo boísimo, pero que as outras dúas... pero que non vi a hora de que rematasen. O momento discotequero ali na segunda, cando se poñen a bailar todos ali. ¿Por que todos levan ropa raída? ¿No? Porque son unha resistencia, ¿no? Bueno, prevención a nova. Algúns problemas dos que estás mencionando agora están aquí. Continúan. Sí.
Entón eu vou no por en prevención porque era a oportunidade para facer algo, sabes, para sacarlo un pouco de onde o meteron a estas dúas secuencias. E tiña moito hype, a xente que lle gustaba Matrix estaba volcadísima. Depende Teño moitas ganas de ver. Depende sobre todo eso, Sí, no, pola personaxe, teño moita curiosidade pola personaxe de Trinity, a ver que fan. Depende do que con que te conformes, porque é como, a ver, Halloween Kills, ¿vale? Halloween Kills, te recupera o cativo da primeira, te recupera tal, e entón como xoga un pouco coa tua nostalgia, co teu bon recordo, ¿no? Do primer filme. Entón, se a ti te vale eso, pues vale, pues este filme está ben. Pero si esperabas outra cousa, ou esperabas que a franquicia fose algo fresco, algo guapo. Eu creo que non. Aí creo que non consigue. Que mágoa. Entón, pero vede, eu creo que, por exemplo, Churi, eu creo que pode gostar deste. A ver, xa vos digo, a mí as continuacións non me... Sobre todo vendoas agora, non? Me pareceron complicadas de soportar. Xusto mencionaste, en plan, bueno, que Trinity, bueno, pues vale, pues esta, por exemplo, sí que compensa ese elemento, vale? Entón, bueno, pues, a ver... Teño moito cariño algunha curta das Animatrix, que elas tiñan un par de curtas, está moi ben. Está ben, sí. Bueno, o Morfeo este novo non fai mal, fai bastante ben e tal. O que pasa que, bueno, non sei, estou acostumado a ver Lawrence Fishburne e me resulta raro ver outro Morfeo. Claro, que Morfeo é Morfeo, ¿no? Pero bueno, eso non me incomoda. A mí o que me incomoda é eso, a falta de... Bueno, eso, os problemas que tiñan as secuencias, que sigue tendo esta, ¿no? Bueno, pues chegamos ao final, entón, deste programa dedicado a Black Christmas 2019, deste programa de darlle duro. A verdade que dá un pouco de pena, ao final me arrepentín un pouco. Bueno, poñer a caldo. Estaba, a ver, non o dixemos aquí, pero non foi a peor que pasou por aquí. Eu pensaba que ia ser, pero non foi. Está por encima de Zombie Nation e de Verótica. Peliculóns, sí, hostia, un Verótica, anda que non... Sobre todo co primeiro segmento, que non paraba de rir, man. Pues sí. Onde está ese filme do oeste de vampiros que ia facer pensaba que se ia estrenar en Sitges, estaba dependente de a ver si tal e non, pero non saiu aínda. Que pasa aquí? As produtoras non apostan por Glenn Danzig? Bueno, se queren gañar pasta quizáis, ¿no? Tío, despois de Verótica eu creo que gañan pasta, Porque hubo ver... Hostia, igual son masoquista, pero agora teño moita curiosidade. Pero, a ver, eu entendo unha peli autoproducida por él, porque o tipo é millonario, pero non sei se unha productora vai a poñer aí unha pasta para facer nada. Pois eu digo, depois de Verótica, eu vou ver todo o que fa este tipo. Xa sabemos que vamos ver, Sí, pero vimos ver 4. É dicir, non vai ser para gañar pasta o que faga Glenn Danzig. Bueno, pues entón queda saber veste, non sei, ten toda a pinta de que vai ser o último programa do ano. Sí. Ten toda a pinta. Se nos quedou fora un especial, vale, que debía ser este ano, pero bueno, xa para inicios do próximo, que 2021 era isto. Todos tíamos unha serie de expectativas xeradas polo cinema de anos pasados, ¿no? Sobre como sería o 2021. E agora que xa sabemos como é, acertarían? Non acertarían? Bueno, moitas cousas probablemente acertaron, porque máis. Vamos, estes 2 últimos anos no mínimo, se hai filmes de pandemia, se non sei que situados tal, bueno, pues aí estamos, vale? Bueno, pues vamos comprobalo. Entón vamos traer toda unha serie de filmes feitos no pasado, futuristas, no sentido de que a súa ambientación é no futuro, pero no futuro 2021. Que tal foi o 2021 na ficción? Pois vamos verlo en breve. De acordo? Entón, simplemente desexar felices festas aos Maldeollers. Abrazo grande a todos, boa entrada do ano, e aquí seguiremos en 2022
Sí, se me está saltando un porque digo, seguro que vai ser igual que a este, ¿no? Coidado. 2023. Coidadevos. Cuidado aí con COVID, que ainda andou por aí. Sí, que non que lin outro día. Non é 2022, é 2020 terceira temporada. Sí, esto que Agora é persoal. é infinito. Sexta onda, A vinganza do COVID. é persoal, xa, sí, total. Máis Bueno. ondas que barrañan isto. Pois nada, vémonos nese especial 2021. Apértase e boas festas. Igual, veña. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.